Comenzamos o pleno ordinario, extraordinario do mes de decembro, que adiantámoslo ao día de hoxe de mutuo acordo ca os 4 grupos que compoñemos a corporación. Así como despois tamén o do 29, que falamos de que temos que ter extraordinario urgente por culpa do presuposto. Entón, vamos alá co primeiro punto. Isto funciona como un ordinario, non, César? Bueno, vamos a ver. Funciona como un ordinario, salvo que non se poden meter ningún punto máis dos que están no orden do día. Poden facer só rogos e preguntas que se queira. Algún quere meter algún punto extraordinario? Rogos sí. Rogos e preguntas o que se queira. Quer dizer que non se poden meter mocións extraordinarias. Bueno, nós non temos ninguna. Vamos alá. O punto 1 é a aprobación se procede das dúas actas, a número 14 do ano 22, da sesión ordinaria celebrada o 25 de novembro, e a número 15 do tamén 22, da sesión extraordinaria urxente celebrada o día 1 de decembro de 2022. A aprobación da acta. Algúna intervención? Votamos entón. Voten, por favor. Perdón un segundo. Venga, votación. Paz. Ahora sí. Votos emitidos 21, sí 21, apróbase por unanimidade. Imos co punto seguinte. Decretos da alcaldía. Dar conta dos decretos da alcaldía. Señor secretario, ten a palabra. Espera, que che teño que dar aquí. Espera un segundo, porque tarda un minuto en guardar a votación primeira. Aquí. Segundo turno, señor secretario, ten a palabra. Bien, bons días a todos. O señor alcalde presidente dá conta da relación de decretos que dictou dende a data da anterior convocatoria, que foi o día 22 de novembro, ata a data da convocatoria desta, que foi o martes. Quedan enterados, teñen copias e non poden obterlas. Moitas gracias. Vamos co punto 3. Dar conta dos informes de morosidade do período medio de pago do Concello de Lalín e do Padroado Cultural de Lalín. Ten a palabra o señor secretario. Bueno, a Tesorería do Concello de Lalín dá conta da relación de morosidade e o cumprimento da Lei de Estabilidade e Sostenibilidade Presupostaria do terceiro trimestre deste año, sendo o promedio, o PMP global de 9,55 días, o do Concello de 9,55 e o Padroado Cultural de 12,04. Coinciden, pero, bueno, estuvimos vindo e está correcto así. Moitas gracias, señor secretario. O punto 4, dación de conta do seguimento do Plan de Acción para o Clima e Enerxías Sostibles, PACES. Ten a palabra o señor secretario. Bueno, este é dar conta dentro do programa do Plan de Acción para o Clima e Enerxías Sostibles. Outro día aprobouse a relación de investimentos que o Concello fixo, que resúmense nun estudio que se encargou con unha empresa para ver o nivel de aforro conseguido e de reducción das emisiones nas instalaciones municipales, que son, por unha parte, o alumeado público, os edificios e instalaciones e a frota municipal. Entón, en a Xunta de Goberno aprobouse isto e hai que dar conta pleno por imperativo e por o propio contido do Plan de Clima e Enerxías Sostibles, PACES. Moitas gracias, señor secretario. Vamos co punto 5. Expediente de recoñecemento extrajudicial de crédito. Ten a palabra para o mismo a teniente alcalde, Maripaz, concelleira de Facenda. Bos días. Este expediente é en relación aos gastos da concesión polo Servicio Integral do Servicio de Abastecemento de Auga e Saneamento. Anterior concesionaria do servicio retribuíse cos recursos de titularidade municipal, que é a taxa por suministro e o abastecemento da agua. No estado de gasto presupuestario do ano 22, esa retribución da concesionaria aparece como un gasto e de forma equivalente tamén aparece ese ingreso. De tal maneira que eses deben ser equivalentes os importes entre ingresos e gastos. Polo tanto, o importe este ao que se refire este recoñecemento, que é de 1.043.068,90, ese gasto non se formaliza con salida desde fondos de tesorería, sino que é un equilibrio. É algo habitual que nestas datas sempre se trae a pleno, non ten máis. Algúnha aclaración? Podemos votalo?
Votamos entón. Votos emitidos 21, si 11, os do Goberno, non ningún e abstencións 10. Con 10 abstencións e 11 a favor, apróbase este recoñecemento extrajudicial. Perdón un momento que é porque vai lento a máquina. Viz. Isto agora tarda moito guardando calquer votación. Porque iso antes facía así no primeiro punto, que era o trato que tiñamos cos que a puxeron. Pero pasado o primeiro punto non debía ter problema para guardar a votación. Sigue guardando a votación, Ben, vamos tratando o segundo punto, o seguinte punto. Aquí sígueme poñendo que está guardando a votación. Chao. Bueno, imos co seguinte punto. Punto 6, ratificación polo Pleno da Corporación do nomamento de representante municipal no Colexio de Ciencia de Lalín. Ben, o Colexio de Ciencia, que é o antigo Sagrado Corazón, nunca pideu ningún representante ao Concello de Lalín. Había dúbidas se tiñan que telo ou non. Nunca pideu o Consello Escolar ter un representante municipal. Agora, nesta nova etapa, pídeno. Entón, nós o que propoñemos é que vai a Concelleira de Educación. Se vos parece. Ben. Se non houve hasta ahora é porque nunca o pediron, Nunca pediron de ter un representante municipal. Non estaba claro, ao ser concertado, se tiña que haber representante municipal ou non. Hai dúbidas ainda ahora. Hai dúbidas que nos consultamos e dixeron, mira, hai dúbidas, pode telo e pode non telo. Entón, bueno, se hai dúbidas e queren ter un representante municipal, que o teñan ali. Ben, votamos entón. Si, non, pensei que... Espera. Caches en 10. Viz, non me dá a opción de darlle a palabra á xente. Sigue poñendo de tener votación. Oye, o cacharro este que anda acaba a garantía? Pregunto, Viz. En xaneiro? Pois, se acaba. Aplícate o conto, se non de por valo arreglar ti. Dille que veñan para cá os cataláns e que miren que isto quedou... Igual habría que apagalo e volverlo a iniciar, pero non sei como... Non está pintando. Xa. Non. Pois lembra que eu aquí non lle dou dado a palabra a Paco. A Paco nin a outro, Nin lle podo dar a palabra que... É iso que é catalán, Se chega a ser madrileño xa non che conto. Ponme aquí que pulso para volver a poner. Pulso. Están eles en remoto. Aquí, ahora volvo a poñer a detener votación. Doulle a detener votación.
Non é para tampouco se ha votado. Votamos a mano alzada. Sí, César, podemos votar a mano alzada? Podemos votar a mano alzada? Entón... A ver, vai arreglando ti e... Entón, imos co punto 6. Ratificación polo pleno da Corporación do Movimento Representante. Paco, tes a palabra. Non, pero non xa podo dar, tes que falar sin micro. Pero o meu funciona. Xa podes votar. Ahora sí. Pois votamos e falas despois, pareceche? Veña, votemos entón. Por iso querías intervir porque votaches, non? Estamos todos. Votos emitidos, 21, 16 sís, 1 non e 4 abstencións. As 4 abstencións do Partido Socialista, o voto en contra do Bloque Nacionalista Galego e a favor Compromiso e o Partido Popular. Vamos co punto 7. Adhesión do Concello de Lalín á Rede Española de Cidades Saludables da FEN. Ten a palabra a concelleira de Sanidade, Mari Carmen Canda. Bueno, bons días a todos. Traemos este punto de adhesión do Concello de Lalín á Rede Española de Cidades Saludables da FEN, sabendo que dentro do noso Concello pódese observar un claro apoio que temos cara á saúde da nosa cidadanía. En base a isto, estamos en consonancia para levar a cabo a adhesión á Rede Española de Cidades Saludables da FEN. Queremos ser un lugar no que haxa un intercambio activo de experiencias entre os diferentes ámbitos sociosaudables que nos competen para que deste xeito mellorar os nosos obxectivos. Estes obxectivos deben estar en concordancia coas denominadas GECI-CITIE. Este enfoque busca reforzar a saúde. Tamén se pretende fortalecer a equidade, a gobernanza participativa e a solidaridade, a colaboración intersectorial e a acción para abordar os determinantes da saúde medioambientalmente amigables. Este modelo presenta tamén a oportunidade de traballar en colaboración entre as organizacións do sector público, privado, voluntariado e comunitario. Deste xeito, poderemos ter un espectro moi amplo do ámbito poboacional a partir do cal se poderán extrapolar diferentes puntos de vista. Por iso, sendo membros desta rede, Lalín será máis inclusivo aínda. A súa comunidade ampliará coñecementos coa interconectividade que se creará entre os diferentes territorios anexionados, facendo deste xeito unha gran comunidade que estará repleta de información e datos fiables, válidos e de calidade. Ademais, xa temos en mente un proxecto que unirá dúas disciplinas como a saúde e o deporte, a cal se implementará tendo en conta as diferentes opinións de diferentes profesionais destes ámbitos para conseguir unha maximización dos obxectivos, o que, en consecuencia, permitirá ampliar a capacidade de Lalín en transmisión de datos e de estadísticas para a rede de cidades saludables. E deste xeito, facer do noso pobo un ente colaborativo coa causa. E, como dicía con anterioridade, faremos de Lalín un lugar que vai a contar con datos fiables, válidos e de calidade. E non teño máis nada que decir. Gracias, Mari Carmen. Turnos, Paco, aproveita para a intervención de antes e máis a da hora. Sí, non, da de antes, teño claro que non temos por que nomear un representante, pero en todo caso, desexarlle o mellor a Esteni, porque, madre mía, representante que vai, non lles queda nada. En todo caso, se non tiña claro este punto, agora o teño menos, porque absolutamente non dixeches nada. Quero dicir, hasta agora creo que os 21 que conformamos esta corporación sabemos ler, e é todo absolutamente palla, nada de concreción. Gustaríanos, precisamente, desde o BNG,
que concretaras para que vos adherides a este plan, porque, desde logo, eu creo que, bueno, a vos sei que vos gusta, se aparece a palabra cidade, é algo que vos gusta moito. Pero, quitando iso, se me dis, para que, con que accións concretas, cando precisamente a trayectoria que fai este goberno respecto a este tipo de modelos está nas antípodas de todas as cidades, ouvilas que se adiren ao mesmo. A vosa política, desde logo, coñecémola a todos, é unha política de que, vamos, se os coches poden pasar por riba da xente aínda moito mellor, se non hai espacios públicos mellor, se se poden privatizar os poucos que hai mellor. Bueno, o último ridículo xa o vivimos onte na rúa Joaquín Lorea, ali con unhas barricadas dun gusto estupendo e que, vamos, e que xa desde logo claman ao ceo. Entón, home, gustaríanos que precisamente, máis alá da propaganda e de ter que gastar os cartos na adhesión precisamente a esta rede, pois que nos dixeran que queren vostedes ou que modelo defenden, aínda que eu creo que queda ben claro, quero dicir, o que fixeron vostedes foi precisamente mermar o pouco que había feito respecto ao que era esta liña de actuación para, desde logo, mellorar a calidade de vida dos veciños, poñer as persoas, como nós sempre dicimos, como protagonistas e non, desde logo, os vehículos. E, vamos, o que vostedes hoxe traen aquí é pura literatura, sin nada de concreción. E, insisto, gustaríame que na segunda intervención concretara, porque a min dá a sensación que, vamos, se aquí lle chegan poñer que van a Euro Disney, vostedes asinan o convenio exactamente igual, non teñen nin idea de que vai isto, e, desde logo, se algo ten bo isto, é para que vexen que vostedes van ao revés que todos os concellos do Estado, ao revés de todos os concellos do Estado. E, claro, o que agardo é que precisamente isto lles valga. Gracias, Paco. Turno para o Partido Socialista. Ten a palabra Mariluz. Ola, bo día a todos e a todas. Vou ser breve. A nos parecenos unha moi boa idea. La Rede Española de Cidades Saludables poden nos dar moitas ensinanzas e sacarlle un bo proveito por un baixo custo, moito máis baixo que moitas facturas que teñen vido aquí, que son cousas máis caras e que teñen bastante menos beneficio, como, por exemplo, Mercalalín. O que sí estamos é sorprendidos pola doble moral, porque pola definición de cidade saudable hai varios puntos que non coinciden ca vosa política destes anos. Vou falar de tres só. Nas cidades saudables apóstase polo exercicio como modo de vida, por uso de andar ou bicicleta, e, sin embargo, había proxectos de peonalización de rúas e vos modificástelos para poder meter coches. E, ainda por riba, damos dores de cabeza e tedes que poñer uns volardos rarísimos e horribles, cando esa rúa debería ser peonil, ainda por riba, sendo da rede de cidades saludables. Esta mesma rede fomenta os 15 minutos, que redunda no tema anterior. Vos facedes proxectos ás aforas, temos un parque canino no centro e delo levar ás aforas, facedes megaproxectos como as pistas de atletismo nas aforas, e, ainda por riba, apoiades redes comerciais e áreas comerciais que nin están a 15 minutos, nin se fomentan os exercicios, nin apoian o comercio local. Tamén se fomentan as zonas verdes, e vos fostes profundamente críticos co cinto verde na legislatura pasada, no mandato pasado, e agora aínda de vez en cando presumides del. Quitando que nos dá a sensación de que esta adhesión vai ser máis palabrería que intención, sobre todo despois da defensa que se fixo, tedes o noso apoio para que Lalín por fin entre como cidade ou como vila no século XXI. Nada máis. Moitas gracias, Mariluz. Parte de compromiso, quen fala? Teresa Varela ten a palabra. Bos días a todos e a todas. A min chama a atención os puntos que se encadran na memoria,
asegurar a intercomunicación das cidades participantes en materia de promoción e protección da saúde, unificar e avaliar as actuacións de promoción e protección da saúde e a acreditación da calidade da súa execución, inclusión dos procesos de calidade nas actuacións, promoción e protección. Entonces, xa para non reiterar os argumentos que fixeron tanto Paco como Mariluz, que vos dixo hasta a definición do que tiña que incluir, isto sí que nos afecta, porque aquí como queda logo a planificación da asistencia sanitaria, porque isto tamén entra dentro desta rede. Estamos vendo o desmantelamento que facedes do que é a sanidade pública e do centro de saúde de Lalín. Entón, como encadrades toda esta planificación de saúde e o interrelacionades con sanidade, porque é unha das patas tamén, e como isto vai afectar o voso criterio de penalización, porque volvemos a mirada atrás e vemos todo o circo que se montou en torno á rúa principal e agora vemos como estades facendo todo ao contrario do que decíades. Non se avisa para pechar, co cal a xente non sabe nin se vai estar pechada ou aberta. Entón, encadrar todo isto, como nos vai afectar, porque a memoria é demasiado amplia e dista da concreción e de poñer un parágrafo concreto sobre o que como ides enfocar. Para esta primeira intervención, nada máis. Gracias, Teresa. Ten a palabra a concelleira María Carmen Canda. Bueno, vamos a ver. En primeiro lugar, para facer un diseño teremos que adherirnos. En segundo lugar, eu creo que podemos presumir de que realmente estamos para facer unha senda peonil, que sí que Lalín, dados os clubs que temos deportivos, sí é unha cidade onde se practica moitísimo exercicio e iso leva consigo que vai a ser unha cidade saudable. Cidade, pueblo, eu creo que vila dá igual. Nos, ahora mismo, somos unha vila que nos queremos adherir a un proxecto e para, unha vez que nos poidamos, que estemos adheridos, vamos a diseñar unha ruta de traballo. Pero creo que estamos falando de cousas aquí, como é o ambulatorio, no que a nosa sanidade, na que nós non temos competencias, nós si temos competencias na parte que nos corresponde e si vamos a dar contas unha vez que estemos adheridos, non se preocupe, señor Vilariño, e somos, creo que somos un concello que podemos presumir de que realmente a maioría da xente sí que practica exercicio, sí ten instalacións para poder facelo, e creo que neste momento non teño máis nada que dicir. Moitas gracias. Turno para Paco Vilariño. Queres falar, Paco? Sí, sí. Paco, ten a palabra. Carmen, estálle correndo tempo a Paco Vilariño, se queres intervir no sitio dele, cortaches, faltábache un minuto e medio, cortaches, agora non fales, non seguir falando. Mira o tempo, Sí, sí. Vamos a ver, se antes tiña claro que era un auténtico paripé despois desta segunda intervención onde lle pedimos explicacións, está claro que vostede non sabe nin o que se adire, non ten a menor idea de pa que vale isto, absolutamente nin a menor idea, porque di textualmente si que imos dar conta unha vez adheridos. Vostedes van aí, como insisto, podían ir a Euro Disney a pasar o rato, non teñen a máis menor idea. Home, insisto, creo que o modelo de vostedes, bueno, pois eu non me imagino esa reunión, non? Onde haxa cidades ou vilas que, desde logo, sexan, bueno, pois defensoras dun modelo e onde vostedes vayan ali a defender o modelo do século XV e a facer o máis absoluto ridículo respecto ao que se trata neste tema, non? Eu xa non vou entrar, bueno, en cuestións que aparecen aquí no propio convenio respecto a promoción e protección da saúde, intercambio de experiencias. Home, vostedes poden chegar ali e dicir, sí, nós vivimos nun concello onde desmantelamos, pois, por exemplo, a sanidade, onde o centro de saúde está apuntalado, non? Onde hai menos especialistas, onde, desde logo, non teñen ambulancia medicalizada. Aí sí que poden, desde logo, dar unha boa lección. Pero doutro, home, de verdade, eu non sei quen de vostedes, non sei se lle toca a vostede ir ali,
pero menudo papelón, e que se van, e perdón a expresión, escarallar de risa o resto de concellos que estén ali. E isto que digo non é algo novo. Vostedes, o que fixeron tamén foi adherirse tarde, despois de denunciar o BNG, por exemplo, o Plan Ágora da Diputación, vale? Un plan que, desde logo, valía para coller fondos para facer precisamente vilas ou cidades máis saudables e con maior calidade de vida, non? A súa xente. E vostedes nin pediron absolutamente nada. Adheríronse tarde, mal e arrastra, fora de plazo, ainda se llo aceptaron, e despois quedaron fora das axudas. Isto, pois vostede, home, claro, que teña unha intervención despois das explicacións que lle pido, que textualmente dixo dúas frases, unha vez que estemos dentro xa daremos conta, e a segunda gran frase é non teño máis que dicir. Efectivamente, foi a intervención máis sincera que seguramente teña alguén de vostedes hoxe neste pleno, pero tamén igual de sincera que yo digo... Terminou o tempo, Paco. Nada, se foron 5 segundos. 5 segundos. Mariluz ten a palabra. Eso non debes dicir, non teño máis que decir. Pero eso nunca se di. No, pero eso nunca se di. Ahora van 15 segundos máis. Eu creo que todo o mundo sabe. No. O que pasa é que se malinterpreta o que eu quero dicir. Sí. Non teño máis que decir. Ahora van os meus Eso é o ramalazo segundos. que douche dou, Manuel, non? Ahora vai os meus segundos, non? Ahora son meus. Veña, por favor. Luz ten a palabra. Mariluz. En cidade saudable non implica só que se practique deporte porque haya moitos clubes deportivos, senón que se fomente a mobilidade da xente. Ser os millores en un deporte non quere dicir que sexa unha cidade saudable. Despois, que a xente este mentalizada e se mova, que os médicos comenzan a xente de que se ten que mover, non quere dicir que o Concello actualmente este promovendo ese movimento da xente, e creo que debería ser máis. Despois da súa intervención, ainda me parece que hai máis palabrería e menos feitos e menos ideas. Creo que me dá a sensación de que vai ser unha medalla para o currículum do Concello. Por favor, facede algo e entrade no século XXI. Pensade en cidade saudable en serio. Moitas gracias, Mariluz. E ainda podedes falar 2 minutos. Ten a palabra Teresa Varela. Perdona, non. Rafa. No, que fale Teresa Varela. Venga, Teresa. Cas explicacións a memoria segueu sendo vaga porque ten conceptos xenéricos, nada de concreción, entonces sí que se bota de menos unha vez que se aporta unha memoria que se marquen as liñas de actuación. Eu creo que na túa intervención, en vez de clarificarnos, que nos liaches máis aos que nos están escoitando, porque mezclas instalacións deportivas con espacios saudables, é dicir, sí, falasnos de deportistas que non lle hai que concienciar de que é importante facer deporte nas súas vidas, sin embargo, isto é para concienciar os que non nos somos do importancia que ten movernos pola vila andando para facer os recados. E iso non o dis, é dicir, que fasnos unha mezcla que realmente dista moito do que son este concepto da Rede Española de Cidades Saudables. Non nos falas como cales van a ser as liñas de actuación para mellorar este benestar colectivo dentro deses espacios saudables. E tampouco nos dis nos puntos da memoria como integrar a saúde e o medio ambiente, porque ao final é no que consiste isto. Entonces, a verdade é que nos vémonos na obriga de absternos porque é papel mollado, que non sabedes o que ides, non tedes unha liña de actuación clara, e a túa intervención non nos axudou moito a este respecto. Moitas grazas. Moitas gracias. Carmen, queres falar? Sí, eu quero aproveitar estes últimos minutos, sobre todo para dirixirme a ti, Paco, porque me falas en todo momento das instalacións do ambulatorio. Eu creo que este punto non ten nada que ver co ambulatorio, como están as instalacións no ambulatorio. Estamos falades de que eu estou mezclando conceptos. Eu creo que mezclar conceptos é falar do tema da sanidade en Lalín cando é algo que realmente non está na nosa competencia. E si nos, todo o que está nas nosas maus, hai aí un CIS que está
que está para... A ver, se me deixas falar, acabo, vale? Creo que non ten nada que ver o que ti me estás dicindo co tema da adhesión aos concellos saudables. Moitas gracias. Moitas gracias. Ben, eu xa sei que por parte da oposición nunca está absolutamente, hasta as cousas que facemos realmente ben, para ustedes están mal. Esa é a filosofía que toca nestas cousas e, por tanto, xa non nos extraña absolutamente nada. Porque dá igual, podemos traer aquí a cousa máis maravillosa do mundo que ustedes poñerán e pegas. Están no seu dereito, fagan o que estimen oportuno. A ver, se agora vamos descubrir, señora do PSOE e máis señor do Bloque, vamos descubrir agora aquí para que valen os convenios da FEN, a parte de pa casi nada. Ou esquecelle que non preside. Son paripés, en moitos casos, que valen porque é mellor estar aí que non estar. É mellor estar que non estar. Pero valen pa pouco, non teña ningún dúda. Se pensa que temos unha grande esperanza neste convenio, xa lle digo que non. Pero ainda así, a ver, tedes que me deixar falar. A ver, vamos a ver. A ver, queredesme deixar intervir? Estaba intervindo eu, por favor. A ver, home, que non... Paraderme... Pero, vamos a ver, é que me interrompistes, cortastes o discurso, eu teño dereito. A ver, espera, que lle dou a pausar, home, non? Eu iba falando, dou a pausar. Ala, dou a pausar. Ahora non corre. Deixa darme falar. Pero, para falar eu, tedes que estar calados. Tedes que estar calados para falar eu, porque se non me deixades falar. Interrompiste, non me deixades falar, porque os argumentos son ao final. Non é polo camiño. Non, eu tiña 3 minutos e interrompiste aos 5 segundos. Así que cando me deixedes falar, falo. Cando me deixedes falar, falo. Continúo. Pero non me interrompades, por favor. Quero decir que os convenios que hai na FEGAN, na FEN, non son administracións, polo tanto, é unha agrupación voluntaria de municipios e iso ten conta do recado daquela maneira. Pero é mellor estar que non estar. Ahora, esperanzas grandes? Non, xa yo digo eu, pero é mellor estar que non estar. E nós por eso queremos estar, porque sempre algunha cousa, ao mellor algún convenio que se firma con algún ministerio, sempre podes pillar algo para o teu povo. É o motivo polo que queremos estar aí. Pero non me digan que nós non temos méritos máis que suficientes no Concello de Lalín para ser un concello medio de 20.000 habitantes, que antes éramos o farolillo rojo, porque era o concello que máis estaba, dos de máis de 20.000 habitantes, éramos os que máis cerca estábamos dos 20.000 habitantes, agora xa somos os segundos. Bueno, non é esperanza de moita cousa, pero, bueno, algo é algo. O que si é certo é que, a ver, no tema de deporte, que concello ten 28, practícanse aquí hasta 28 disciplinas deportivas? Aquí non practica deporte porque non lle dá a gana. Aquí hai de todo, 28 disciplinas deportivas temos en la lei. É unhas instalacións razonablemente dignas. Unhas instalacións razonablemente dignas para practicalos. Temos un Lalín Arena que xa lle gustaría telo a algunha cidade. Temos absolutamente casi de todo dentro do que podemos ter un concello da nosa categoría e creo que iso é un motivo de satisfacción para o goberno. Montamos no seu momento os concellos saludables que mereceron ser premiados en varios sitios, incluso en España. Montamos o programa de xinasia no rural para que a xente que non quere vir ao casco, porque non queren vir ao casco, pois poidan fazer xinasia ali na súa localidade. O Paseo do Pontiñas aí está, pero as sendas, vostedes despois fixeron unhas sendas que adjudicamos nós e que as tiñan programado ustedes e agora nós precisamente acabou onto o plazo para aumentar máis sendas. Vamos facer a senda de Xaxán e máis vamos facer para aumentalas, para ter recorridos máis completos. Por lo tanto, vanse aumentar as sendas que estaban programadas e vanse facer todo tipo de actuacións que teñan que ver co lecer da xente e con que sexa un pobo sano.
E na lin, a pesar de que comemos moito cocido, é un pouco sano, porque o cocido, aínda que a carne, dixo Juan Atei, comendo, se se come cocido con moito grelo, con moita verdura verde, pois hasta é cardiovascularmente saludable. Así que a dieta atlántica hai que defendela e a saúde atlántica tamén hai que defendela. E non somos firmes defensores desa dieta atlántica e non só da Mediterránea, que parece ser que é a única boa. Pero nós duramos máis que aos outros sitios. Hai mar centenarios en Lalín, en Almería ou por aí, e iso que a dieta ali come moito aceitiño e moito tomate. E aquí comese moita carne, se hai en Lalín churrascos e cocido, e sin embargo temos unha media de centenarios que, por certo, fixo a ver se o fago público, Mira, o catedrático de Santiago, fixome un estudio sobre a longevidade en Lalín. Así moi sucinto, pero pidiño, se así un día informal, e fixo. Entón, un día, dareivolo, mandoume outro día e farémoslo público. Quero dicir que somos dos que máis duramos. Bueno, nosos pais eran dos que máis duraban. Agora veremos, porque nós ao mellor xa non. Porque Paco, ti ca mala leche que tes xa non vai durar moito. Non vai durar moito. Votámolo. Moitas gracias. Votamos, se facelo o favor. Votamos. Sobre a natalidade non hai nada que estudiar, por desgracia. Xa. Non. No, estou intentando darlle aquí, a ver, pero... Biz. A ver se poñendo eso tamén. Non sei, non deixa votar. Deteño a votación. Mira, cando termina... Xa está, votou. Non, que non votamos, que non marcou. Non aparece na pantalla. Non, tampouco apareceu na miña. Na miña aparece detener a votación. Mira, chama ali a Cataluña e dille que antes de que acabe Non, eso funciona. O dos minutos funciona. Dille a Cataluña que veñan a arreglar o cacharro. Que voten e dalle a deter. Pero deter xa me ten aquí deter, Biz, mira, ten aquí deter. Entón, agora non me deixa votar, porque agora, ao poñer deter votación, doulle e non vota, non ves? Votamos a mão alzada. Eu creo que este pleno vai ser mellor levar a mão alzada. A ver, vamos co punto 7, que é a adhesión do Concello de Lalín á Rede Española de Cidades Saludables da FEN. Vamos a ver, votos en contra. Non hai votos en contra. Abstencións. Abstencións, Compromiso e Bloque Nacionalista Galego. A favor, o Partido Socialista e o PP. Queda aprobado por maioría. Imos co punto 8. Moción, antes de empezar o das mocións. Seguimos como estábamos nos últimos plenos. 5 minutos e 3, vale? É un pouco escaso, pero decimos o mismo, ben o sabedes. Menos Paco. Que ti te queixes, porque mira, podese queixar calquera da oposición, pero ti, dixo ya Fama o Caldeiro, xa que te dei que me ensucias. No, é que ti está... Bueno. Hai que ser inxustos, Moción do Grupo de Goberno relativa ao ranxo das vías de servicio da estrada a Lalín Alto do Faro. Ten a palabra Pepe Primo, José Cuñaro. Pepe, ten a palabra. Bos días. Bueno, por esta moción o que tratamos de levar a cabo é unha moción pedindo a Xunta de Galicia o arranxo da PIOZ 533, ao seu paso de Lalín ao Alto do Faro. Na cuestión que lle pedimos son 3 cousas nas que máis facemos fincapé no afirmado da pista de servicio, é máis a retirada de terras e limpieza de cunetas, e tamén a retirada dunha ponte levadiza que hai nas Tecedeiras. Isto conleva de que moitos veciños, sobre todo desde o que é Rodelas, Maceira, Alvarellos e Castro de Cabras, pois teñan granxas a un marxen a outro desta carretera provincial, entonces para facer a salida e a entrada ás súas granxas, pois teñen que desplazarse pois algúns metros ou algún kilómetro
por este tipo de estrada, e sendolle para, sobre todo, para levar o penso aos seus animais, ou cando é granxa de porcos ou de polos para salir aos trailers, aparte de estar bastante o asfaltado en mal estado, ten un problema que levan bastante tempo sen limpar as cunetas, están charcas de agua e bolsas de agua, e este ano, sobre todo, como cachove que está vendo, pois a veces dificulta a entrada e saída dese tipo de camións de gran tonelaxe e que pode ser un perigo para os viandantes e ao mesmo tempo para para os que utilizan para as súas explotacións. E o que se trata de facer nesta moción é que no máis rápido posible a Xunta de Galicia tome cartas no asunto, non asfalte o carril de servicio e ao mesmo tempo lle limpie as conetas desde Lalín ata o Alto do Faro. En esta primeira intervención nada máis. Moitas gracias, Pepe. Bloque Nacionalista Galego, tes a palabra, Paco. Eu, de verdade, primeiro darvos os máis sinceros parabéns por vir aquí con unha moción que non sexa do Ministerio. Vaya por diante. Segundo, aquí tedes dito algún grupo da oposición que era ridícula e que pasara moi pouco traballo en facer a moción. Bueno, esta moción, de verdade, non vos levou un minuto facela. Pero, bueno, se o problema máis gordo, non imos votar a favor dela, porque é evidente que dá pena como está. Pero digo, se para vós, como goberno, o máis urxente para este pleno é traer esta moción, se a necesidade máis urxente que ten os veciños e veciñas de Lalín é traer este pleno esta moción, cunha Xunta de Galiza na que vos entrades por ali, saídes cos coches cheos de compromisos e cartos, como decides, pois, home, bastante ridículo. Eu, señor concelleiro, ten unha persoa ao lado que lle sabe resolver estas cousas e que lle diría que isto nunca se trae así, que estas cousas non se fan así, que isto é papel mollado e non vale para nada, e lle recomendo que lle xestione el, porque para estas cousas el sabe moitísimo e ten unha gran experiencia no tema, non? Entón, home, eu creo que, con todos os respetos, é unha moción que evidencia, pois, que estades, de verdade o digo, eu digo sin ánimo de ofender e non na súa persoa, digo como goberno, que este mandato está máis que esgotado, que o vosso proxecto está máis que esgotado e que, desde logo, cun goberno traiga a un pleno unha moción deste tipo, cando isto, eu por si non o sabedes, na Xunta de Galiza goberna o Partido Popular. Eu supoño que isto é máis propio de erguer un teléfono e chamar para que o solucionen que vir aquí a facer o paripé, sobre todo cando unha moción que estaba do pleno pasado. Quero dicir, que en 2 meses, do anterior pleno, fixéchedes 5 líneas para unha moción. Eso é o nivelazo que vos gastades neste grupo de goberno. Eu, cada día admito, eu antes dicía que xa non tiñades máis capacidade de sorprenderme, admito que sempre me equivoco con vos, que sempre a tedes para mal, por certo, pero, hombre, que neste pleno se teña que debatir unha cuestión deste tipo por parte do grupo de goberno, amosa que proxecto ten para este Concello e cales son as súas prioridades e tamén, porque non dicilo, a importancia que lle dá ao pleno, que non nos esquezamos que é o máximo órgano de representación e onde, en teoría, terían que tratarse temas de máis calado, non? Pero, bueno, xa estamos vendo como os anteriores puntos nin leedes as cousas que presentades, nin sabedes... Moitas gracias. Por parte do PSOE, quen vai intervir? Mariluz, ten a palabra. O primeiro, moitas gracias por non pedirlle ao Ministerio. É moi triste eso, un pouco redundar no mismo, que veña esta moción aquí despois de 2 meses, cando podía estar xa pedido a Consellería, e apoiámola totalmente, pero non entendemos moi ben por que non vai directamente á Consellería e se lle pide que o arregle. Non vou dicir máis, non vou darlle voltas, xa acabei. Gracias, Mariluz, por parte da... E ten a palabra Miguel Medela. Hola, bons días. Bueno, pois eu, como xa vendín os meus compañeros, a verdade é que
Aquí a nós, a Rafa Cuiña, protestabanlle moitas veces por facer algunha moción con poucas líneas, pero esta, a verdad, moitas non é que traia. Bueno, ainda vai que lle meter unhas cuantas fotos, ao meterlle unhas cuantas fotos parece moito papel, pero pouca cousa, non? A verdade é que este xa retiraron o mes pasado, puderon xa mandar sin trela en promoción, e máis, teñen, eu supoño que lugués que estuveron con eles estes días, que andan moito de paseo con el, supoño que cando vai para Rodeiro virá como está os carriles, non sei xa como el non o ten pedido, non? Ustedes, en vez de moción, pois podían, como dixo o señor Crespo, facer as cousas realmente ben, pois sería habelo mandado xa fai 2 meses ou 3 e non traer unha moción, porque a verdade é que pouco nos di a moción do que sabemos nós que fai falta, e ustedes que non fan o seu traballo mandalo á Consellería sin ter que traelo vía moción, non? E nada, o máis rápido sería, como dixo usted, o máis rápido, pois o máis rápido sería eso, mandalo xa fai 2 meses, pedirlo á Consellería e nada máis. Nada máis. Moitas gracias, señor Medela. Turno para Pepe Cuñarro. Ten a palabra. Bueno, pois, nada, decir que esta moción, que houve unha moción parecida a esta, que foi un pouco a risa do pleno, creo que hai aproximadamente un ano, que foi as ITVs de Maceira. A día de hoxe, a ITV de Maceira, no mes de febreiro van ter ITV en Maceira. Aquí tamén nos dixeron que non facía falta trela aquí, que isto non valía para nada, que non canta o sol. E veus o que é o canta o sol deste goberno, que ao final conseguiu a ITV para Maceira no mandato, que no mandato anterior ustedes non o conseguiron. Pero, bueno, esperemos que esta moción valga para algo e que a Xunta de Galicia arregle canto antes. E dicir ao señor Medela que, non sei se o lugués anda de paseo ou non anda de paseo. Cando ven aquí, generalmente, non imos de paseo, vimos a traballar. Pero, bueno, se estive de paseo, cando vixe, dije que ande menos de paseo. Moi ben. Nada máis. Gracias, Pepe. Gracias, Pepe. Ben, a vostedes dalles igual a moción que nos traigamos. Non me engañen. Dalles exactamente igual. Sí, é verdad. Mario, que é verdad. É verdad. Esta moción dalles igual a moción que traigamos que vai ter peros. Eu creo que se lle deixamos facer a moción a vostedes, ya presentamos nós, dinos exactamente igual. Pero, bueno, a ver, o motivo, obviamente, isto chega, hai unha xestión política que tócame facer a min, que xa fixen. Entón preguntei ao xefe provincial, dixenlle, mira, chega unha carta miña, chega a miña conversa que estou tendo contigo, ou chega que faguemos unha moción? E dixo, mira, chega o que estás falando comigo, pero eu para ter aquí, montar o expediente na demarcación, prefiro ter a moción. Además, vai ser unha moción que normal é que salga por unanimidade, e se alguén me din porque vai para aí e non vai para outro sitio, aquí pide unha corporación por unanimidade. É verdad, podedesme creer ou non. Entón, dixo, mira, chega o que ti estás facendo, pero eu teño que montar un expediente, e non é o mismo que no expediente monte vista a carta do alcalde de Lalín ou unha vista a conversa do alcalde de Lalín, non é o mismo que monte eso, porque costa bastante, porque o que nos pedimos non é botar o fumillo, Nós o que pedimos é limpar as cunetas, porque teñen xuntas unha de terra, que eu non sei onde aparece tanta terra nas cunetas, pero camións e camións. E limpar as cunetas ten bastante custo. Logo, nas zonas que están moi blandas, hai que botarlle firme abaixo, porque o problema é do firme abaixo, porque os tractores que antes tiñan 10 toneladas, agora un tractor vai con 30 toneladas, ou 30 e pico, que é unha barbaridade. Os camiños non foron preparados para eso. Levaba a carretera, recordo, para 50 toneladas, e os camiños laterales iban para 20. E parecía moito daquelas, e agora non chegaba nada. Bueno, en definitiva, do que se trata de que ten bastante custo, e non é se eso costara 3 pesetas, non facíamos nada. Pero ele tamén quere para montar o expediente ter a moción. É dicir, pide aquí a corporación, e tedes que entendelo, que é perfectamente normal. Eu podía contar outra película, pero esa é a verdade absoluta. E tamén, home, xo dixestes, menos mal que non pedimos sempre ao Estado. Ben vedes que pedimos ao Estado, á Xunta ou á Diputación ou a quen faga falta. Remato, sí, por eso a trouxen, porque pensaba que iba a votar a favor. Remato, que me fixo gracia dicir o señor Vilariño na súa intervención, esa que sempre lle quere sacar punta, dice
que sempre se equivoca con nós. Home, a ver, vamos a ver, se sempre te equivocas con nós, algunha vez acertaremos, porque se sempre te equivocas, si no, pero sempre te equivocas con nós. Quere dicir que se sempre te equivocas con nós, equivocaste po bo e po malo. É sempre. Ti dixaches, sempre me equivoco con vostedes. Equivocaste po bo e po malo. No. Traicionou tu subconsciente. Votamos, por favor. A ver, espera a ver se facemos... Ahora parece que vai, dade a ver. A ver, ahora parece que vai. Votos emitidos 21, 16 síes, que vota Bloque, PSOE e Partido Popular, e abstención Compromiso. Queda aprobada por maioría. Vamos... O punto 9. O punto 9. Moción de compromiso por Galicia para convidar as empresas con sede social na LIN e do xeito preferente nas contratacións municipales. Ten a palabra o señor Cuíña. Sí, bo día. Estaba dicindo a Pablo que eu tiña intención de votar sí, pero o grupo decidirá votar abstención antes. E eu, cando xa así que mo diga, porque eu como me perdo na xestión do Concello, nas cousas, que me oriente un pouco, digo, pero agradezco yo, aí está. Bueno, os afortunados non deben ser freados no exercicio da tiranía sobre os desafortunados. Isto decía Bertrand Russell, isto define exactamente o que é a política do Partido Popular de Lalín. Hai cousas moi curiosas, non? Esta é casi a segunda vez que falamos deste tema e eu son auténticos manás para a oposición ler as actas de Xunta de Goberno nas que nas contratacións de vostedes en unha situación empresarial complicada nos polígonos de Lalín, nos que os bancos comenzan a pechar as villas e as axudas ás empresas non son especialmente importantes. Vostedes conculcan principios como o principio de igualdade, sempre contratando de xeito presuntamente sospeitoso algunhas sociedades que despois, curiosamente, son de persoas que van nas súas listas electorais, empresas de familiares de concelleiros, membros da executiva, colaboradores de campaña que saen habitualmente nas fotografías. Outro día había como en unha cuestión relacionada coa xardinería, se adxudicaba unha empresa coa que nada teño en contra, pero que despois se lle pedía oferta nada máis e nada menos que ao número, creo que 17 da súa lista electoral, o señor Payo Soengas, alcalde de barrio de Alperiz, que curiosamente na súa oferta para esta cuestión enviou unha oferta por riba do precio de contratación, co cal a mesa de contratación tivo que eliminalo, e quedou finalmente a que a mellor a vostedes lle conviña. E claro, a min acábame cansando, non? Acábame cansando este tipo de situación porque eu creo que vostedes non son leais co pobo de Lalín en esta cuestión. Non pode ser, eu teño escoitado moitas veces no Partido Popular, a min pódenme dar moitos de vostedes leccións de moitas cousas, pero de coñecemento do Partido Popular poucas, creo. Eu sei como funcionan. Esta cuestión que siguen vostedes de os nosos e os outros, eu creo que se debería rematar con isto xa, non? Se debería rematar con isto xa. Eu non entendo como en igualdade de circunstancias, por exemplo, cando son contratos negociados, que é o que nos estamos referindo en esta circunstancia, por que non se convida a 3 empresas de Lalín para que compitan entre elas? Até que sexan roxos, imagínense. Xa sei que poden ser roxos, pode ser, non sei, pode pasar aquí calquer tipo de cousa, pero ainda que sexan roxos, de verdade, legítimamente, ademais, 3 empresas de Lalín que poden competir entre elas e non ter que ir a empresas de fora de Lalín. Eu xa lles pillei co carrito dos helados a outra vez, cando querían axudar a unha empresa de Lalín, e mentres pedían ou 2 contratacións máis a unha empresa, creo que era de Valladolid, e outra de Euskadi. Por que fan este tipo de cuestións? De verdade, non se lles cae un pouco a cara de vergonza? Señor Bernabé, a vostede, por exemplo, le gustaría que estivesen con empresas de fotografía ofertando
intentando beneficiar a empresas de fora en lugar ás empresas de Lalín? Estou convencido que non. Ten vostede moita trayectoria. Eu tamén son un empresario e tampouco me gustaría esta circunstancia, non? E o que pasa aquí ás veces é que persoas incompetentes, aínda que leais, pois reciben ascensos e ocupan cargos que non poden desenvolver. Finalmente, isto decía Ken Follett, César. E, de verdade, eu creo que están a tempo de rectificar, a tempo de ser leais co pobo de Lalín, a tempo de demostrar que son un goberno para todos, é un goberno de todos. E a mí o que me dá a sensación, señor Crespo, que me dirixo a vostede, é que con todo este tipo de cuestións e algunhas máis, o que está pasando co local social de Filgueira, algunhas cousas máis, eu estou convencido que o Crespo de 2023 non sería votado polo Crespo de 2019, pero estou absolutamente convencido. Digo yo, outro día decíalle case o mesmo Alberto Núñez Feijóo a Pedro Sánchez no Senado. Eu digo exactamente o mesmo. Estou convencido que o nivel de xestión que están tendo vostedes, o nivel de presunto caciquismo en este tipo de cuestións que deberían ser innecesarias, farían que unha persoa como a vostede, a que lle teño respeto, probablemente non fose votada polo Crespo de 2019. Nada máis. Moitas gracias. Ten a palabra Bloque Nacionalista Galego, Paco Vilariño. 3 minutos, Paco. Vale. Nesta moción eu pedín por escrito, por rexistro, o número de contratos menores. Presentei esta semana que tiñamos feito no anterior goberno e que tiñan vostedes feitos neste mandato. A contestación, facendo gala, sin asinar unha vez máis, sin saber quen contesta isto, da máis absoluta chulería e prepotencia, é textualmente: o número de contratos menores que se realizaron tanto no mandato anterior como no mandato en curso figura na plataforma municipal na que se publica a relación trimestral de contratos menos, en vez de menores, e que de libre aos cidadáns, por extensión dos partidos políticos que poden ter acceso a elas. Bueno, para min aquí reside gran importancia desta moción, non? Hai contratos, para que a xente nos entenda, claro, o que se ten que licitar, obviamente, xa non se lle pode ofertar a ningunha empresa de Lalín, eso calquer persoa que entenda un mínimo de política xa o sabe, pero o que son os contratos menores sí que é da pouca capacidade que a un goberno lle permite facer propostas en base ao orzamento a empresas do noso concello. E nos entendemos que quen paga os impostos no noso concello pois ten todo o dereito precisamente, e este goberno obriga, de solicitarlo a eles. Insisto, pregunto aquí outra vez, e me gustaría que estivera a interventora, non sei por que non está neste punto, e solicito que, ademais, a interventora se incorpore a este punto, porque, insisto, cantos contratos menores fixo o noso goberno e cantos contratos menores levan vostedes. E non é unha cuestión irrelevante, é unha cuestión que, desde logo, vostedes utilizan de xeito discrecional e saltándose todos os controis a torera o que son os cartos de todos e de todas os veciños e veciñas de Lalín. E aí reside a importancia. E xa non reside a importancia en como dan vostedes esos contratos, porque eu entendo que a veces hai que darlle a xente a empresas de fora, se aquí non hai, faltaría máis, pero o problema é que vostedes non se equivocan. Eu aí sí que non peco de pardillo. Vostedes, o contrato caelle a empresa de Lalín, obviamente, e despois os outros dous, esa empresa ten tan pouco, ou esas empresas teñen tan poucas luces que lle piden a dúas empresas de fora, amigas, para que presenten propostas que van fora de precio. Que empresa perdería o seu tempo en presentar unha iniciativa que queda desestimada? Gracias, Paco. Turno para quen fai? Román Santalla ten a palabra. Por moitas gracias. Bueno, en primeiro lugar, o que quería comentar é que esta é unha moción oportuna e que posiblemente a oposición a deberamos traer todos os meses. Porque é unha maneira de facer concello,
e, sobre todo, de darlle oportunidades e de intentar darlle oportunidades en especial ao noso empresariado, ás pymes, autónomos, etc. Por que? Xa se repiteu, pero o que si está claro é que as contratacións non se están facendo en moitos casos, visto, por o que di intervención, cumplindo a legislación vixente, e botase mau permanentemente a contratos menores por o que estamos vendo. Ben, os contratos menores efectivamente permiten o que vostedes están facendo, pero eu penso que cando se di, se escoita por a rúa os empresarios, os veciñas, os veciños, o señor Crespo está volvendo aos peores tempos do pasado. Eu penso que estamos precisamente evolucionando para tempos peores, porque estas cousas non deberan darse no noso Concello. Por que o noso empresariado, o noso texido empresarial, por que as empresas de comunicación que as hai boas aquí no noso Concello con un potencial que eu creo que queda sobradamente demostrado, non teñen as mesmas oportunidades e hai que darlle oportunidades e vostedes sempre lle dan oportunidades aos mesmos? Por que as empresas de maquinaria, que ustedes son especialistas en moitos casos en comprar maquinaria, se lle compra sempre á mesma empresa, nunhas veces por debaixo de costes, que ustedes saben arreglar moi ben esas cousas, e outras veces, con contratos menores xa teñen outras posibilidades. É dicir, clarísimamente, toda a veciñanza e, sobre todo, o texido empresarial conoce estas, como dicen vostedes, presuntas irregularidades que a diario se están facendo. E hai que denunciálo. Por iso eu creo que a moción é moi oportuna e deberamos a oposición poñernos de acordo, porque sería un xeito de presionar a este goberno liderado por o de sempre, por o que conocemos de sempre, o señor Crespo, e darlle oportunidades ao texido empresarial. Eu, no que non estou de acordo co señor Cuíña, é que están a tempo de rectificar. Que xe non hai maneira de rectificar. Está todo feito como está feito. Señor Cuíña, rectificar, hai que rectificar en agosto. Perdón, en maio. Aí é onde ten que rectificar. E ten que rectificar. En agosto. Gracias, Román. Turno para o Partido Popular, ten a palabra Abelino Souto. Bos días. Abelino, tes 3 minutos, Sí, bos días. A verdade é que creo que necesitaría 10 minutos para contestar a cantidade de cousas que hoxe se dixeron aquí. Señor Cuíña, eu nesta moción non teño claro que será peor, se o fondo, se a forma. Mire, eu voulle pedir un pouco de seriedade. Eu sei que son novato en política, vostede suele recordarmo en moitas ocasións, pero vostede que foi alcalde 4 anos, hai certas cousas que non se poden permitir e hai certas cousas que non se poden facer por moito rédito político que vostede considere que lle poida sacar. Vostede hoxe pretende que eu lle caiga na falacia do falso dilema. Vostede pretende que eu hoxe escolla A ou B, comigo ou contra o amigo, con un único obxectivo: polarizar, dividir e facer o máximo absoluta demagoxia sobre as contratacións deste Concello, con un único obxectivo, para ver se confronta e confronta con veciños da nosa porta, con empresarios que viven porta a porta, para ver se así vostede consigue algún rédito electoral. Mire, respecto ao primeiro punto, o goberno de Lalín, por norma, sempre convida a empresas de Lalín, sempre, salvo algunhas excepcións ou eventualidades que vostedes coñecen. O segundo punto é o alarde do descoñecemento máis absoluto da lei de contratos. Estou seguro... Dicía que o segundo punto é un alarde do descoñecemento absoluto da lei de contratos. Eu estou seguro que non lle enseñou esta moción... Por favor, ten que guardar silencio. Por favor, espera un momento, Abelino. Mire, por favor, a xente, dígalle a ese señor que se pode estar no pleno sin problema ningún, pero que ten que guardar silencio, senón que o botas fora. Vale? Que garde silencio, que escoito que queira, faltaría máis. Continúa, Abelino. Dicía que o segundo punto é o máximo alarde do descoñecemento absoluto da lei de contratos. Eu hoxe estou seguro que non lle enseñou a moción á súa portavoz,
Teresa Varela, porque senón estou seguro que non lle deixaba presentar esta moción. Mire, punto número 1. Os concelleiros non fan informes técnicos. Os concelleiros son responsables de departamentos e non son responsables de contratos. Os responsables dos contratos son os técnicos. Os concelleiros non poden informar nin firmar informes técnicos, polo menos neste mandato. Igual, no seu, si o facían. Pide a ilegalidade aos concelleiros que informen para contratar empresas de fora, porque vostede o facía no seu goberno, verdade? Mire, vostede na súa etapa de alcalde pode certificar que no seu goberno non se invitou nin se contratou empresas de fora cando había en la LIN empresas que sí podían facer eses traballos? Pode vostede certificalo? Contesto eu, non pode, porque si as contratou. Mire, en la LIN hai despachos de abogados e bufet de abogados? Sí. Contrataron un de fora para facer un RPT? Sí. En la LIN hai empresas que editen libros, que fagan edicións de libros e impresións? Sí. Vostedes contrataron de fora? Sí. En la LIN hai empresas de sonido para eventos? Sí. Contrataron empresas fora? Sí. Señor Cuíña, eu hoxe digo a verdade, esta moción non sei que me dá máis pena, xa non como concelleiro, senón como veciño de la LIN, que alguén que pretende ser alcalde do meu povo e se pretende como alternativa de goberno... Terminou o tempo, Belino. Señor Cuíña, ten a palabra. Sí, se non lle parece mal, eu prefiro falar co señor Crespo, porque é que a Belino me perdo, porque entre os xestos que fai e o que di non hai coordinación, entón, que non che parezca mal a Belino, pero que me perdo. Cando vas aos cursos de telexene que dá o Partido Popular a xente da súa executiva, que che devolvan os cartos. Miren, é tan evidente o que estou dicindo, é tan cansino o que estou dicindo. O caciquismo impropio dunha sociedade democrática que levan vostedes adiante. É que, ademais, se falo con xente deses empresarios, eles mesmos recoñecen o que estou dicindo, señor Crespo. E vostede sabe como a min. E sabe que é vergoñento andar chamando a empresas de Valladolid, de Zamora, para darlle a un amigo de la LIN. Deberían competir 3 empresas de la LIN. E darlle, precisamente, facerlle a oferta a unha persoa que é o número 17 da súa lista electoral e que este ou é un tonto ás 3, que eu non o penso, pero se fai precisamente a oferta por riba do precio de contratación que dá fora, que alguén mo explique isto. E estamos cansos en la LIN deste tipo de cuestións. E eu vostede o considero de máis categoría política que isto. A Belín non lle contesto porque quero lle dar máis tempo para que se coza, como diría vostede, dende o respeto, non? Pero que leccións me vai dar a min, precisamente a Belín, de empresa, cando coerche este un posto de traballo aquí en este pobo, para dar leccións do que ten que ser aquí unha empresa? Señor Souto, ata aí vou chegar con vostede. Señor Crespo, eu creo que é máis que necesario que os concelleiros do goberno que sexan certifiquen primeiro, non estou falando de informes técnicos, sino que certifiquen, que non existen empresas en la LIN que se poidan dedicar a eso. Pero tan difícil é, tan complicado é decir, oiga, pois esta persoa seguramente nin me axuda a financiar a campaña legalmente dixen. Esta persoa non é da miña corda política, por así decirlo, pero ten dereito como todo o mundo tamén a ofertar en este pobo. E evidentemente que tamén se chama ás veces a outro tipo de empresas de fora polo tipo específico que fai deses traballos. Evidentemente, pero non se marchina a ningunha empresa pola súa militancia política de quen a leva. Esa é a gran diferencia. E tense que acabar isto que leva pasando décadas en la LIN. Décadas en la LIN. Que todo o mundo ten que ter as mesmas oportunidades. O principio de igualdade democrático entre uns e outros. E na primeira intervención dixeño construtivamente, pero vexo que a vostedes válelle calquera cousa, señor Crespo. É vostede un político ao que respeto, é un político de nivel, cousa que non podo decir de outros aprendices de políticos, polo menos en este momento. E sabe que o que yo digo é absoluta verdade. Está a tempo de rectificar, a pesar do que di o meu compañero Román Santalla. E non marxinen as empresas de la LIN, e máis en unha fonda crise como a que estamos vivindo. Moitas gracias. Por alusións. Sí. Por alusións podría... A ver, Román. A ver, por alusións, calquera pode pedir a palabra, por alusións. E eu podo concedela. Claro que lle podes contestar, faltaría máis.
Pero por alusións eu creo que Abelino debe contestar, porque vostede non pode menospreciar a un concelleiro que preparou unha moción e que lle dou hasta no carné de identidade. Abelino, por alusións, pois contéstalle. Agora xo vai a decir. Hombre. Pero que o que vou é unha forma de falar. Quero decir, gustaría saber cales son as alusións persoais, porque eu alusións persoais a vostede non pretendo dar. Ten a palabra, Abelino. Mire, señor Cuíña, eu estou farto de que sempre que debatimos, que sempre diga que, ou na prensa estes días, que non temos nivel. Eu, hasta onte a noite, ás 12 da noite, cerrei este sobre, porque sabía cal iba a ser a súa intervención. Escribí unhas palabras... Sí, son as calles... Señor Santalla, cale. Usteño cale, señor Santalla, cale. A ver, pero faga o que queira. Faga o que queira. Está no seu dereito. A ver, está falando pola alusión. É increíble, é increíble. Ni me dirigín a ti hoxe. É increíble, Santalla. Pero, a ver, por favor, pero a ver, mira, Santalla, tranquilízate que xa non ves casi nunca un pleno, cando ves, polo menos, tranquilízate, reláxate un pouco que está falando democráticamente. Por que? Porque está na súa intervención. Abelino, ten a palabra. Abelino, ten a palabra. A ver, pero deixo-no falar, porque se non... Si deixa falar, pero cala usted, por favor, señor Santalla, cale. Por favor, cale. Ai, Dios mío. Creo que se non me deixan falar, me vai falta. Se non me deixan falar, e iban redar simplemente 10 segundos. Decíalle que escribiu ante a noite o que me di sempre vostede. Con vostede non teño nin para de comenzar, gustaríame debatir co alcalde. Sempre que debate comigo, dimo o mismo. Sabe o que lle digo? Que estou un pouco canso de que tanto estes días na prensa a miña compañera Karen, a Pablo, a min ou a calquera dos compañeiros nos desprecie. Porque como mínimo, con este alcalde, estes concelleiros e un gran equipo que temos detrás, ganamos as eleccións. Ao mellor non sabemos tanto como a vostede, pero nós estamos gobernando e vostede está na oposición. Ben, Abelino, Rafa, ten a palabra. 3 segundos. Mire, Abelino, eu o que lle dixen, iba a facer un rogos de preguntas, pero vou non volver a facer, e as súas continuas referencias que a mí me fai incluso gracia, teño que decir, cando vostede di a miña persoa, anterior alcalde de Lalín, e o mellor, quen sabe, próximo alcalde de Lalín, que non sei como funciona un concello. A min pareceme un pouco atrevido isto. E o señor, non, digo, que vostede diga que eu non sei como funciona o concello, eu creo que o común dos morcais estás escarallando de risa o señor secretario, é unha cuestión un pouco curiosa. E o señor Pablo, que os dous, por certo, os dous son concelleiros que me caen ben no persoal, teño que decir, hombre, que me intenten dar leccións de como funciona o concello de Lalín, a min pareceme cando menos curioso, de Bolos dous, de Begoña ou de Karen, que agora son amigo outra vez, porque ten outro tipo de experiencia, nada máis. E despois, hombre, non o tomes como unha persoa personal. Estás a tempo de madurar con este tipo de intervencións, de verdade, e facelas un poquinho máis nivel, que estou convencido que antes da apocalipse vas a ser capaz, nada máis. Moitas gracias, señor Cuíña. Eu simplemente unha cuestión de orden, preguntarlle ao secretario se os concelleros podemos facer certificar algo. Coño, pero é de facto, non é un documento oficial. Hombre, a ver, pero como vai? Non me vaciles. Vostede dixo que un concelleiro certifique. Non podemos nin facer informe nin certificar. E senón que me corrixa o secretario. Secretario, un concelleiro pode facer informes ou ratificar? Ou certificar? Os concelleiros fan a memoria técnica. Eu preguntolle, un concelleiro calquera do goberno da oposición pode facer informes ou certificar? Nós podemos certificar algo? Non. Eu, polo menos, eu levo 29 anos de alcalde. Pode facer unha memoria, pero non certificar. Non, está me dicindo que non. Certificar non. A ver, secretario, pode certificar. Vostede puxo certificar, e dixo aquí. Bueno, mire, é igual, non se preocupe, vamos alá. Mire, eu simplemente dicirlle que eu considero unha falta de tacto pola súa parte, e creo que se o pensa ben, coincidirá conmigo, en que non se pode menospreciar a ninguén por como Asparvo fai a Bios. Abelino é un bon político, e vai ser un bon político, probablemente tan bo como a vostede, ou mellor que a vostede e que a min xuntos. O mellor non, pero pode ser. E creo que negarlle o pan ao sal a un rapaz que prepara as mocións como ninguén, que se estudia, que obviamente lle fai ver as súas propias contradicións, porque é certo, o que lle contou aquí, eu suscribo todo, porque, vostedes,
en moitas cousas fixeron exactamente igual que a nós, e que agora nos veña dando leccións de que? O sea, cando vostede contratou efectivamente a un abogado de Ourense para facer a RPT, que non fixo a RPT ni nada, que cobrou parte, que non fixo a RPT ni nada, cando aquí, abogados en la LIN hainos. Quero dicir que, mire, en calquer sitio se pode, aquí, a ver, por favor, en calquer sitio se pode, en calquer sitio, a ver, eu paro a chema. A ver, déixeme. A ver, eu escoitei a súa intervención alporizada, como si para escenificar, eu escoiteina, vostede escoita a miña, por favor. Eu pido o mesmo respeto que tomeu con vostede que vostede o tiña comigo. Abelino estudiou a moción, e a moción non hai por onde collela. E como non hai por onde collela, por iso Abeliño dixo, se lle preguntou a súa portavoz, se lle pregunta a Teresa Varela, non lle deixa presentar esa moción así, que o aseguro eu. Ou polo menos houbera lle posto pegas. A pesar de que tamén é un folio, tanto que se queixa Paco Vilariño, isto tamén é un folio, medio folio. O marxen deso, mire, nós facemos o mellor que sabemos e podemos. Eu digolles unha cousa, se algo consideran vostedes que é unha fragrante digamos, ilegalidade, por favor, discutímoslo cando queiran, en calquer caso e calquer asunto, porque, mire, hai algunhas empresas, en temas de tecnoloxía por aí, que en la LIN, por exemplo, non hai. Hai algunhas empresas que, ao mellor, en la LIN hai, pero ao mellor tes un problema serio e hai que contratar, supónse que a mellor. É dicir, se ahora mesmo ten vostede un problema grave aquí dun tema xudicial, ao mellor, un tema xudicial, se hai un experto, unha vía tal ou tal, ao mellor vale a pena traer a Garrigues ou a calquera desos. Eso non quere dicir que os nosos sean malos, ni moito menos, que temos uns excelentes abogados en la LIN. Pero o que quero dicir, señor Santalla, por favor, estou no uso da palabra. Mire, señor Cuiña, como vostede dixo, temos unha relación persoal razonablemente boa, estamos en Navidade e eu tampouco me vou alporizar con ninguén. Eu simplemente lle digo que nós facemos as cousas bastante ben e non abusamos dos contratos menores. É que non nos queda máis remedio se queremos sacar para diante as cousas, porque non se dan sacado. Vostedes sábeno, que non é abusar dos contratos menores, é que non se dan sacado. O conduto reglamentario témolo totalmente atascado e temos que ir por el porque non nos queda outra, pero non dan salido máis. Intervención están totalmente non colapsados, hasta cima. E iso sabe vostede que perfectamente. E ás veces para sacar unha cousa, ou vas ou recurres a un contrato, ou un procedimento negociado, ou non nos sacas. E, señor Santalla, mire, vostede fixo nesta corporación que lle dou a gana. Sí, fixo que lle dou a gana. Tiña un pouco de respeto. A ver, tiña un pouco de respeto, Tiña un pouco de respeto polos que traballamos nesta casa. Incluyo a todos os da oposición, ao mellor menos usted. Teña un pouco de respeto por todos os que traballamos nesta casa, no goberno ou na oposición. Vostede aquí durante 4 anos fixo o que quixo. Está no seu dereito. E segueu exercendo de sindicalista. Eu pensei que era un paso do sindicalismo á política, pero non. Dou un paso do sindicalismo á política e cando veu que non lle salían as cousas ben, volveu po niño do quentiño do calor do sindicato. E pareceme ben, está no seu dereito. Pero tamén lle queño que exigir que, polo menos, os temas, cando veña aquí, que os estudie un pouco, cando interveña. Porque, senón, a ver, non pode dicir vostede, é que vostede sabe o que é un... dalle os contratos aos mesmos sempre tal. Usted sabe que é un concurso. Se unha persona gana un concurso, tes que llos dar. Por que non o podes fazer de outra maneira? Pero é que eu creo que vostede non sabe o que é un concurso. Creo, de verdade que o creo, ao mellor estou equivocado. Pero eu se quere ao final, aquí, temos os... Mañán temos 3 reunión de portavoces e falamos. Eu pregúntolle só se sabe que é un concurso, porque eu creo que non sabe, se non nos facía esa acusación. Se o soupera non nos facía esa acusación. Bueno, vale. Bueno, home, eu creo que de procedimento administrativo, Román, non saberei moito, pero algo sei, Algo sei. Ben. Non teño ninguna dúda. Sí, home, sí, pero... Espere. A min gustaríame que vostede me explicase, que é unha persoa intelixente, como é posible que o número 17 da lista do Partido Popular se lle pida que faga oferta e esta persoa oferte por riba do precio de contratación. Eu podo explicar... Non, Santalla, non. Señor Cuiña, mire, vamos a ver. Vostede non pode disparar con todo o que se move neste pobo. Porque se non ocorre
que pensa que moitas veces persoas que están na nosa executiva non están na executiva. Simplemente que se poñan ali para unha foto, e xa o dixen, e non están na executiva. E mire unha cousa, calquer veciño de Lalín, eu creo que ten o mesmo dereito. E mire, que vostede diga unha cousa, e despois predico o exemplo contrario, porque dice, gustaría que as empresas Bernabé, que viñeran xente de fora. Home, Bernabé non pode facturar nada este concello porque vostedes, se factura só o que é unha coma que só teñan eles e que hai que ir buscar fora, pois arréannos. O pai a única empresa que hai de carpas en Lalín non pode facturar porque arréannos constantemente. Entón, home, eu creo que en honor á verdad, saben vostedes que eu respeto que a oposición non ten por que dar visto bueno ningún goberno, pero eu creo que nos debemos respetar, e non me poña os exemplos xustos do Bernabé, ni me poña o exemplo das carpas, pero neste caso puxo o de Bernabé. En fin, cada un fala da misa según lle vai nada, pero o Bernabé non se pode presentar en Lalín. Entón, se teremos, queda un e os outros dous teñen que ser de fora. Se, por exemplo, temos que contratar unha cousa de fotografía, un pode ser o teu primo e aos outros dous hai que pedirlos fora. Mire, vostede pregunte, enrosa preguntas e contestolle por escrito. Teño que ver os expedientes exactamente, porque, como comprenderá, de miles de cousas que hai aquí, eu asegúrolle unha cousa, que aquí somos respetuosos con todo o mundo, e non somos sectarios con ninguén, aínda que vostedes digan o contrario. Eu teño a conciencia moi tranquila. Eu xa estou de volta de moitas cousas, por razóns obvias que vostedes saben. Entón, bueno, eu xa estou de volta de moitas cousas. Entón, que a mí me acusen de algo que xusto, eu creo que se algo non fixen na miña vida foi eso, pois, bueno, pareceme injusto, pero respeto. Vamos a votar. Votamos. Non, Santalla. Despois, se queres, ao final falamos do que é un contrato. Estamos votando, por favor. Román, falta o teu voto. Ahora sí. Votos emitidos 21, si 10, non 11, queda rexeitada. Imos coa moción do PSDG-PSOE sobre a fenda digital. Ten a palabra Alba, ten a palabra Alba Forno. Bueno, bo día a todos e a todas. Hoxe vamos falar aquí da fenda digital. A fenda digital é unha expresión relativamente recente que fai referencia á desigualdade de oportunidades para acceder á educación, ao coñecemento e á información a través das denominadas TICs. Todas esas persoas que non teñen acceso son marxinadas das posibilidades que ofrece na actualidade este tipo de tecnoloxías. A comunicación, a formación, o impulso económico, etc. Isto é unha realidade e os datos dignos que preto do 14% dos fogares no noso país, en España, non teñen ordenador na casa aínda. Tamén nos din que un 5% das vivendas españolas aínda non teñen acceso a internet, polo menos non o teñen de boa calidade, e se nos vamos a falar da nosa comunidade autónoma de Galicia, máis dun 20% das vivendas non teñen posibilidade de ter unha boa conexión a internet. Isto afecta fundamentalmente ás vivendas que están no rural. En consecuencia, tamén afecta a nosa vila, que segue mantendo zonas con desconexións ou deficiencias moi importantes en canto a conexión na rede. A quen perxudica? Pois a toda a veciñanza, aos que se quedan atrás, aos que queren estudar na casa se viven no rural e non teñen xeito de facelo, aos emprendedores ou xente que quere levantar algunha empresa ou negocio no rural. Todos sabemos que a día de hoxe é inviable un proxecto empresarial sen ter acceso a internet. Ou simplemente aos que queren utilizar esta ferramenta para interactuar socialmente ou acceder á información. Deste xeito falamos a maiores da fenda digital de aprendizaxe para as persoas que non teñen acceso, facendo de fenda social, limitando a aprendizaxe do alumnado e o peor, facendo que a tecnoloxía se comporte como un elemento de exclusión e non como un elemento de inclusión que é o que debería ser.
De nada serve tamén ter acceso se non temos unha alfabetización digital básica, que serían as competencias máis básicas e un elemento imprescindible para adquirir habilidades no manexo da información ou das competencias de traballo. No ano 2021, creo que en xaneiro, tirando un pouco de hemeroteca, Crespo xa dixo que Lalín tiña, gracias ao plan de banda ancha de alta xeración, que daquela era da Xunta, 280 vivendas de 80 núcleos distintos conectados á rede. Na actualidade este plan xa non existe, agora o que temos é un plan único de banda ancha, financiado con fondos de recuperación, dos que xa falamos varias veces neste pleno, dos que non ia chegar nada a Lalín. Este plan, a primeira convocatoria do 2021 foi axudicada a Telefónica, que ten ata finais do 2023 para executalo. Lalín é un dos concellos que ten máis vivendas aprobadas, 2024, o que máis ten en toda a comarca e posiblemente dos que máis teña de toda a comunidade. Estamos a falar neste caso de fibra óptica de 300 megas fronte aos 30 que era o plan anterior. No plan de banda ancha de 2022 súmanse outras 102 vivendas aprobadas, neste caso creo que se adxudicou a Batel e haberá outra convocatoria no 23 e outra no 24. Co cal a intención do Goberno Central é clara, é unha aposta pola digitalización e por ir de acordo aos tempos. E por qué? Porque as empresas non chegarían a estes núcleos se non fose por as subvencións e as axudas das administracións, porque non resulta moi rentable. Outra mostra da aposta clara é a diferencia do que destinaba o Goberno Central no seu día, xa que dende 2016 ao 2018 se destinaban 100 millóns de euros no Goberno de Rajoy para este tipo de actuacións, e só na convocatoria do 2021 destináronse 300 millóns. O que tendemos é que o Concello, a principios de ano, cando se convocan os plans, debería trasladar ao Ministerio as vivendas ás que aínda non chegou a fibra, aínda que a teñan aprobada, porque pode que non a teñan, como pode ser o caso de Rodís, etc., para que chegue a conexión o antes posible. Sei tamén que son moitos os veciños os que están chamando continuamente ao Concello para preguntar pola fibra óptica e non debemos quedarnos atrás neste eido. Tamén incluímos na moción unha cuestión como as trabas, por exemplo, para acceder aos bonos cultura que os convoca a Xunta de Galicia, porque se outorgan por orden de chegada a través de internet, cando a metade do rural non ten acceso a un internet de alta calidade. O resultado, acentuar máis a fenda digital. Unha persona que vive no centro de Vigo ou no centro de calquer cidade ten máis oportunidades de acadar o bono que unha persona que vive en Camposancos ou no Cello. E por todo elo solicitamos aprobar o plan municipal para reducir a fenda digital e de aprendizaxe, instar a Xunta de Galicia que elabore propostas de acordo coas empresas de telecomunicacións e ao Concello de Lalín que traballe en colaboración co Ministerio de Asuntos Económicos e Transformación Digital para que o programa único de extensión da banda ancha se implemente. Moitas gracias, Alba. Ten a palabra o Bloque Nacionalista Galego, señor Vilariño, ten a palabra. Sí, nos imos votar a favor desta moción. É unha moción, ademais, que ainda lle comentaba eu outro día que tiñamos pensado como BNG presentar, e creo que é unha moción que vai moito máis alá do que poden ser incluso os partidos. Creo que é unha realidade que vivimos, unha realidade cruel para os nosos maiores, pero tamén para os que igual non son tan maiores, non? Polas dificultades e as dinámicas que a propia administración está xerando en aras ao que é unha xestión máis transparente, pero que na práctica se convirte na vida real en impedimentos moi importantes para os nosos veciños e veciñas, e que non só lles fai estar en desigualdade de condicións, senón que moitas veces esa incapacidade tanto técnica a hora de non ter os medios como tamén de formación a hora de non controlar, como nos pasa moitos. Eu xa non me estou referindo a xente de máis idade, pois claro, sitúa a un porcentaxe moi elevado da poboación nunha situación de desigualdade e frente a unha administración que desde logo cada vez lle queda máis lonxe. Eu admito que, eu son moi crítico con todo este tema do que pode ser a digitalización, do que pode ser todo o tema
de ter os accesos e o trato coa administración vía electrónico, porque creo que, desde logo, por un lado, alonxe o cidadán da administración, noutros casos todo o contrario, facilítao, pero que en todo caso sempre teríamos que garantir desde a administración local, neste caso, que o que nos toca, que eso estivera garantido. E pensamos que a día de hoxe pois cada vez dista máis de ser unha realidade. Eu creo que hai aquí na moción varios puntos que nos estamos de acordo. Eu votaría en falta algo así a maiores, non? O que é a formación, non? Claro, o problema que se comentaba antes, non? Con acerto, que cando xa non tes os medios técnicos, xa é imposible, ainda que teñas formación, poder facelo, pero desde logo entendo que a administración sí que ten que exixir que esos medios, e aquí temos escoitado auténticas prepotencias de algún concelleiro respecto a que iso estaba garantido, remato o ano e non está garantido para moitísimos veciños do rural, incluso no casco urbano. Hoxe en día, no día de hoxe, se está poñendo. Moitas gracias, Paco. Turno para compromiso. Ten a palabra Fernando Vilariño. Bueno, bo día a todos. Nós, desde o Grupo de Compromiso, estamos moi de acordo con esta moción, porque vemos que é unha necesidade que hoxe en día no rural dependemos moitísimo deso. Xa tiña que estar isto hai anos feito, porque hoxe todos necesitamos tramitar documentación, así non lo exixen. Tamén, por exemplo, para tarefas dos nenos, que temos que desplazarnos hacia aquí, hacia a LIN, para facer cousas que lle exigen facer os rapaces. Vemos que hai unha gran parte de lugares, de aldeas, de parroquias que están ainda sin o tendido, que non lle chegou o tendido cerca das casas. O que o temos cerca das casas a 50, 60 metros sale bastante caro o facer a conexión ca vivenda. Despois tamén, o que estaba dicindo aquí o compañeiro Paco, tamén sería moi importante tamén a formación para que a xente sepa manexalo. Temos outros cursos nos locales sociales das aldeas que son bons e estamos de acordo con eles, pero unha das necesidades hoxe en día sería de implantar cursos nos locales sociales para que a xente supera manexar ben esta ferramenta. Temos por seguro que será o futuro, vamos necesitar moitísimo, e será unha das cousas que temos que estar aí funcionando con esta ferramenta. Moitas gracias, Fernando. Ten a palabra por parte do Partido Popular o concelleiro de Novas Tecnoloxías, César Reboredo. Ten a palabra. Bo día. Bueno, a verdade é que esta moción pareceme correcta na súa situación, na súa exposición, pero a situación da Fenda Digital na LIN desde o 2019, como vostedes saben, non? Que estábamos a cero, e hoxe na actualidade podemos presumir, eu creo que presumir, non? Este goberno pode presumir do traballo que está facendo desde o minuto 1 hasta hoxe isto da Fenda Digital. Unha cousa que nos preocupa, sobre todo a min particularmente, fixe moitos traballos, moitos estudios, non? E plantexei moitas cousas para que o noso pobo, sí, que teña esa arma digital que nos fai tanta falta. Quero dicir que tanto a empresa Orange como esta última Batel, que, por certo, creou bastantes postos de traballo aquí no noso pobo, están conseguindo que o núcleo urbano este xa casi, non o 100%, pero
casi, non? Conseguimos chegar fibra a empresas importantes como Embutido Larinense, que non chegaba e agora sí que teñe fibra, outro tipo de establecementos hosteleros na zona da Corredoira e por aí, que sí que están dispoñendo dela, e xa digo que a periferia do noso concello pois está casi, xa, bueno, un 90 e pico por cento, non? Todos os contactos que teño con estas empresas pois me están informando de que o núcleo urbano, pois, lóxicamente está, bueno, casi totalmente. Eu creo que non hai ni un punto do núcleo urbano que non teña fibra. En cambio, o rural, é dicir, lóxicamente, pois, empezamos de cero. Hoxe en día o rural está moi avanzado, temos aquí unhas perspectivas moi grandes, estamos en contacto continuamente con Movistar, a alcalde teño que agradecer a súa delegada Patricia Rodiña, porque a estou molestando moito, a veces con mentiras non, pero, bueno, para acceder á información, bueno, podense mentiras non, piadosas chamanse. A verdade é que teño toda a información de man, a última que está do mes pasado, todas as cousas que están plantexando van por o camiño. Nese aspecto estamos moi contentos no traballo que estamos facendo. Con estes datos que lle acabo de comentar, pois, lóxicamente, é evidente que non ímos a votar a favor, lóxicamente, do traballo que estamos facendo, é que somos punteiros en Galicia, fomos elixidos. Incluso diría máis, estou moi orgulloso do traballo que estamos realizando nestas últimas semanas na miña concellería, porque estamos conseguindo que veciños da parroquia con deficiencias importantes na televisión hoxe en día xa van poder disfrutar dela. Nada máis que dicir. Gracias, César. Esa palabra, Alba Forno ten a palabra. Alba, ten a palabra. Ben, eu... Sí. Poñan un pouco da súa parte, deixen a soberbia que traen os plenos ao lado, adíquense a traballar polo ben común, polo ben dos veciños e veciñas. Se unha moción é boa e necesaria, como acaba de decir, voten a favor, que non lle van caer os anéis, non pasa nada, nós facémolo e non pasa nada. É medible e non opinable que é preciso que chegue a fibra óptica non ao casco urbano, que xa sabemos que xa está implantada en casi o 100%, pero tamén é necesario no total do rural. Non podemos deixar que ninguén se quede atrás. Se queremos axudar a nosa veciñanza a apostar polo rural, sobre todo, que se lle enche a boca moitas veces ao falar do rural, pero despois quedan as palabras no aire. Como xa dixen, as persoas que non teñen acceso van a quedar marxinadas de certo xeito, e ademais que se lle imposibilita certas actuacións da vida cotiá, como poden ser os estudos, o emprendemento, os negocios ou a interacción social. A vostedes parece que isto non lle preocupa tanto. Son a administración que está máis ao carón do cidadán e non estamos a pedir esforzos titánicos pola súa banda. Creo que son cousas pequeniñas que se dan feitos sen problema ningún. Simplemente pedimos que se poñan as pilas, que boten unha man para reducir a fenda digital, que se elabore un plan, como xa comentamos, e que se traslade ao Ministerio os núcleos ou vivendas que aínda non teñen acceso ou as que se teñen aprobado pero aínda non chegou. E de paso que a Xunta non contribúa a aumentar esa fenda social, e poñemos exemplo, por exemplo, do bono cultura. En canto a Paco e Fernando, que falaban do tema da formación, eu estou totalmente de acordo, estamos totalmente de acordo, por iso incluímos no punto 1, creo que é da nosa moción, e cito textualmente, falando do plan que pedíamos, dito plan debe ter en conta a análise da situación actual, deseño e posta en marcha de programas de formación adecuados ás distintas etapas vitais, co cal, evidentemente, nos estamos ao 100% de acordo. E remato. Moitas gracias, Alba. A verdade é que cando, independentemente do que se diga na intervención por parte do Goberno, cando traes predeterminada a resposta, ao final salenche estas cousas. Pero, bueno, estades no vosso direito, faltaría máis. Mira, vamos a ver, se algo fixemos ben nestes 4 anos, é o tema digital. Desde o minuto 1 nos programamos para intentar sacarlle rendemento. E podolle asegurar, Alba, que tanto por parte do concelleiro delegado, César, como pola miña parte, foron múltiples as reunións que tuvemos por este eido, e o que levamos traballado no Concello de Lalín non o levan traballado noutros concellos. Iso podo lle asegurar. Mire, elaborar un plan municipal. É que nós temos un plan municipal, que vamos a elaborar o que xa nós temos. Nós temos un plan municipal desde o minuto en chegamos aquí, e a primeira reunión que tuve con Patricia Rodiño foi para montar un plan de despegue de fibra óptica en Lalín. Mira, no ano 19, cando chegamos aquí, en julio,
había as troncales que chegaban a la lin fibra óptica e o resto era todo coaxial. Non había fibra óptica na lin, non había. Conseguimos que se puxera fibra óptica en todo a lin, instamos a empresa Orange a que cableara a maiores, que agora hai varias empresas que teñen fibra óptica, instamos a Orange a que cableara, cableou, instamos despois a Batel a que cableara a parte do rural, a parte da periferia de la lin, que aí fixo unha gran labor, e quero yo agradecer a Batel, que aí non quería ir ninguén, porque parecía que era menos rentable, non quería ir ninguén, fixeron eles. E logo despois, con respecto ás aldeas, mire, nós estamos chegando ao 75% de cubrimento da población, me refiero, do rural. A maioría dos concellos galegos está entre o 10 e o 20, A maioría dos concellos rurales galegos está entre o 10 e o 20. E nós estamos chegando ao 75%. No rural, Así que, mira, se algo se fixo ben neste mandato, foi o tema digital. Totalmente. Fernando, alfabetización digital do que falas ti, estamos facendo cursos con Ategal desde sempre, desde o minuto 1. Ategal vai, a xente que quere, xúntase, hai-nos nas parroquias, hai-nos aquí na LIN, e a xente ven e aprenden a manexar ordenador e a manexar tal. Eso xa existe, Eses cursos estamos los dando nós, e de momento hai plazas, Estamos los dando nós e hai plazas. Alba, eu entendo que o mellor esta debe ser unha moción do partido, non o sei, pero, a ver, a noso que non nos pode negar, a noso que non nos pode negar é o pan e a sal. Mire, nós, e aí quero felicitar ao concelleiro delegado, que, por certo, dígolles aos membros da oposición, porque parece ser que algún que non o fai, supoño que non tampouco fará de mala fe, se César está nos plenos cun pinganillo no oído, non é porque este escoitando un partido de fútbol, Sí, pero alguén se ocupa de decir que César pasa aos plenos, sí, xa me chegou a min aos oídos. Eu pido-vos, por favor, un respeto. César ten o pinganillo enchufado no aparello para escoitar mellor o que decimos. E sabedes que caedá, pois, uns poñen gafas, outros... Eu ainda non necesito gafas, mira que xa son un pouco vello, Quero dicir que quede claro que non está escoitando ningún partido, nin está vendo ninguna historia. E rematolle para que vexan a intensidade deste traballo. Un día César mandalle unha carta á jefa de Telefónica de Galicia e Asturias. E ponlle, a pesar de que o alcalde me proubeu falar con vostede, pero dixe, César, non a mareer máis porque senón é que temos a tal... A pesar de que o alcalde mandoulle esa carta, que despois chegou unha miña carta. Entón, para que vexan o ardor guerrero de César nese tema, porque tiña unha preocupación, que, por certo, despois arreglouse. Eu teño que decir que de Movistar, Patricia Rodiño, un 10 para nós. Eu sei que ten que facelo para todo Galicia, pero os que máis encima lle andan son sempre os que primeiro salen. E nós aí fixemos un esforzo tremendo. O casco urbano de Lalín está todo cableado, non había fibra óptica no 19, e o rural o 70% da poboación, que non o das aldeas, que non o das aldeas. O que pasa é que dan algunha aldea onde hai 2 ou 3 veciños ou tal, claro, pero o 70% dos veciños do rural teñen entre os 70 e os 75, teñen agora cobertura. É posible que a finales do ano 23 este determinada. Vamos a votala. Votamos, por favor. Pero chegoume por outra vía. Non me mandou Patricia Rodiño, non. Non me mandou Patricia Rodiño. Mandoulle unha carta, a pesar de que o alcalde me proibeu falar con vostede. Teño unha necesidade perentoria. César. Moitas gracias. Votos emitidos 21, si 10, non 11, queda rexeitada. Imos ca última moción do día de hoxe, coximos rápido. Son as 12 menos cuarto e vamos ca última moción. Moción do BNG, solicitando a comparecencia do alcalde para dar explicación sobre a subida salarial con novo orzamento de 2023 a 4 funcionarios municipais. Ten a palabra Paco Vilareño. Serán 5 minutos, non? Sí, claro. Que me poñía 3. Non. Porque 5 xa... 3 é despois para nós. 5 xa os invirte vostede a maiores en cada intervención. Bueno, nós nesta cuestión xa o denunciamos públicamente, no anterior pleno dos orzamentos quixeron pola porta de atrás nunha variación escandalosa do capítulo 1, que é o que atinxe a gastos de persoal, subirlle escandalosamente e pola porta de atrás o salario directamente a 3 funcionarios desta casa, que ni máis ni menos son do grupo A1, polo tanto, para que a xente non se entenda, dos que máis cobran xa,
e despois a maiores un cuarto porque non lles chegaba que era unha praza que estaba vacante e que sorprendentemente sitúan tamén un aumento de casi 10.000 euros a esta praza que está vacante, digo, moi sorprendentemente, e como nos anunciamos, estamos convencidos que van sacar e nós tamén, como anunciamos, vamos registrar un acta na notaría dicindo quen pensamos que está para esa plaza. Mire, para nós é un escándalo, para nós é un auténtico escándalo que este goberno pola porta de atrás nuns orzamentos intente subirlle e que obviamente tiña esa idea, eu xa lle digo que imos poñer todo posible para evitalo, casi 10.000 euros, ao ano a 3 funcionarios e ainda a maiores o xefe de persoal, ni máis ni menos que casi 11.000 euros. É unha auténtica vergonza. É indecente en termos políticos poder plantexar isto. Para nós é gravísimo e nós non poñemos en dúbida nin o traballo desta xente. Bueno, rectifico, de algunha xente sí que sabemos o traballo que realizan aquí, por eso obviamente estas subidas na maior parte dos casos non son casuais, pero por exemplo entenderíamos de sobra que vostedes se puderan sentar con nós e plantexarnos, por exemplo, como é no caso do de nóminas, non? Nós entendemos o traballo e coñecemos o traballo, pero no resto incluso quendo en claros conflitos de intereses, como vimos aquí no tema do último pleno dos orzamentos ou como en mesa de negociación, o que máis lle sube o salario é o que defende a proposta. Se iso non é un conflito de intereses, e yo pregunto ao señor secretario se é como eu digo ou non, que me digan o que é. Aquí non pode ser casual que este goberno se atreva a vir aquí pola porta de atrás, insisto, sin RPT, que serían os mecanismos, ou desde logo falando para que precisamente se producira e se evitara isto. Supoño que o resto, e isto en mesa de negociación, eu sei que, por exemplo, a CIGA o dixo clarísimamente que estaba en contra desto, frente a silencios máis que cómplices, que despois efectivamente ves como aparecen, obviamente, na executiva do Partido Popular, como vimos. Entón, nada é casual, pero é moi indecente, coa que lle está caendo ás familias do noso Concello, que a súa prioridade sexa gastar 40.000 euros máis ao ano en 4 persoas. E eu supoño que o resto tamén de traballadores e traballadoras deste Concello, plantexaránse, pero nós aquí que facemos? Ou é que só esta xente merece eso? E desde logo, insisto, gastar 40.000 euros a maiores coas necesidades que teñen no noso Concello, nós desde logo digolle unha cousa clarísimamente: se a partir de maio a xente nos dá a posibilidade de gobernar este Concello, isto vaise acabar a discrecionalidade, o caciquismo, o favoritismo, que é o que vostedes están facendo, sin ruborizarse, presentando ni máis ni menos que non os orzamentos, ni máis ni menos, pola porta de atrás a ver se colaba, e onde vostedes xa fai 2 anos o intentaron e a presión que tiveron fixeronlle rectificar, pero claro, por que queren rematar o mandato con isto? Pregunto para que me expliquen, porque o queren rematar precisamente subíndolle a esta xente. A xente, insisto, que máis cobra, non estamos falando dos traballadores ou traballadoras do Concello que son casi 1.000 euristas, non, estamos falando do Grupo A1. E a nós, desde logo, creo que ademais un flaco favor lle fan a esta xente, porque o que están tirando é os pés dos cabalos con esta forma de aprobalo. Pero insisto, se as prioridades do seu goberno é subir 40.000 euros a 4 funcionarios, co que a xente o está pasando de mal, é un goberno que desde logo é insensible. Ben, rematou o seu turno, Paco. Sí, claro. A ver, quen vai a intervir? Ti, Mario? A ver, onde está Mario? Aquí. A ver, Mario, que non te atopo, Mario. Aquí. Búscame ben, que é de estar. A ver, o teu turno, non me colla, ahora, turno para o Partido Socialista e intervén Mario. A ver, e logo, porque... Pero non me colle, a ver.
Ahora sí, non? Ahora. Vale, gracias, Paz. Prefixo internacional. Mario, está che... Sí, chégame o tempo. Bos días. Bueno, mira, ben, dende o Grupo Municipal Socialista nos imos apoiar a solicitude de comparecencia que presenta o grupo do BNG para que o alcalde José Crespo de explicacións a estes incrementos de salarios. Creemos que son totalmente desproporcionados e non podemos estar de acordo. Non nos parecen xustas nin justificadas estas subas que se lle aplican a estes funcionarios. Tendo en conta, ademais, que pertencen ao grupo A1, todos sabemos que son os que máis cobran, evidentemente. E nós tampouco poñemos en dúbida o traballo destes funcionarios, pero, evidentemente, estamos totalmente convencidos de que hai moitos traballadores no Concello que precisan tanto ou máis a revisión das súas nóminas. Exiximos tamén transparencia total nestes trámites, porque coa que está caendo que se beneficia a estes funcionarios do Grupo 1 e se esquecen do resto, que en moitos casos son mileuristas ou ao millor menos, pois é moi grave, non? É que facer unha modificación da RPT sin que haxa unha negociación, canto menos parecenos sospeitoso e ao mesmo tempo pois discriminatorio, non? E se ademais a este incremento pois hai que aplicarlle o 2,5% fixado de aumento para o vindeiro ano, pois a suba todavía é máis elevada. Polo tanto, estamos ante un trato de favor hacia estes funcionarios, porque, claro, unha suba de esta magnitud para 4 postos de traballo é escandaloso. As veciñas e os veciños de Lalín terán que dar a súa opinión. Polo tanto, nos anunciamos que votaremos a favor desta moción. Nada máis. Ves como me sobrou o tempo? Gracias, Mario. Gracias. Por parte de Compromiso, Ana. Tes a palabra, Ana. Si, ben, bos días a todos e a todas. Nós tamén anunciamos o noso apoio á moción do BNG. Tamén nos parece totalmente desproporcionado este incremento salarial. Non vamos a entrar na análise do incremento dos dous funcionarios, pero sí do incremento dun deles en cuestión, que é o do xefe de personal, un funcionario que se encadra dentro do grupo A, como ben decían os compañeiros, e, polo tanto, xa parte dunha base salarial precisamente non baixa, e que, en concreto, este funcionario vai a percibir un incremento anual de 10.538,57 euros, o que equivale ao 75% dun salario mileurista que moitos veciños e veciñas están a percibir nestes momentos. Tamén nos parece moi salientable que no informe do secretario pois se fala de todas as funcións e tareas do resto de funcionarios, pero en concreto as funcións e tareas deste xefe de persoal pois nin se chegan a mencionar. Polo tanto, o que nos parece é que é escandaloso este incremento en vista da súa trayectoria profesional e en vistas da súa labor como xestor do persoal deste Concello e, polo tanto, o que poñen vostedes de manifesto é que volvemos ver outro trato de favor neste incremento salarial desta persoa. No informe do secretario falaba de transparencia retributiva na aplicación de salarios, pois precisamente isto é o que vostedes se saltan a torera cando deciden a que funcionarios incrementan os salarios e a cales non. Volvemos a recordarlle que, por favor, xestionen con transparencia os cartos públicos dos nosos veciños e veciñas. En estes momentos, creo que toda a oposición concorda en que existen outras
incrementar o salario precisamente de algún funcionario que deixa moito que desear na súa trayectoria dentro do Concello. Turno para a Paz. Tenente alcalde. Bueno, antes de entrar na materia deste asunto, decirlle que vamos a rexeitar a comparecencia. Pero, por contra, si o que lle vamos a dar é cumprida información, é cumprida réplica sobre os cambios que vostedes mencionaron e dos que vostedes falan. Decirlle que falarse de soldos sempre se presta a demagoxa e vostedes nesta moción usana moito e con uns términos malsonantes como palabras como escandaloso e porta de atrás. Usando esa demagoxia, poderíamos nós tamén cuestionar algúns dos sobresoldos que vostedes pagaron a algunhas persoas no mandato pasado. Pero non se fixo, e non se fixo porque eran pagos a persoas que, tanto vostedes que decidían a quen pagarlle como nós, veíamos que eran traballadores e traballadoras desta casa que facían unha intensa labor e a que recoñecíamos. Neste caso que vostedes expoñen, semella que con esta iniciativa vostedes o que buscan máis é sinalar a quen molesta que non facer xustiza laboral, que é o que se pretende facer con estas persoas. Polo tanto, vou a decir, en primeiro lugar, por máis que o repitan e que queiran chegar á opinión pública e ao pobo, non se trata dunha suba, trátase dunha equiparación salarial xustificada e motivada. Polo tanto, o que se pretende é equiparar. Ustedes están comparando, falan de mileuristas, están comparando, con todo o respeto, os traballadores que están nesas categorías, pero estamos a falar, fagan a comparación dentro da mesma categoría e dentro do mesmo grupo. Neste caso, que vostedes expoñen, estamos a falar de grupos de A1, que tiñan unhas retribucións máis baixas dentro dese grupo. Aquí o que estamos é equiparando as traballadoras e traballadores cas prazas das de nova creación e coas que xa tiñamos, que xa eran existentes neste Concello. En segundo lugar, estas prazas, como vostedes dicen, en ningún caso son das que máis cobran, xa que tal como figura no documento da RPT, que é o que temos neste momento, tiñan prácticamente as mesmas retribucións que grupos de A2. Mencionan vostede o xefe do Servicio de Persoal, pois, por analoxía, debe equipararse á praza da xefatura de Servicio de Urbanismo e que na nova documento da RPT conta ca mesma valoración con 580 puntos. E no caso dos 3 técnicos da Administración Xeral restantes, propónse esa equiparación tendo en conta as súas funcións, a responsabilidade dos postos, así como a evidente carga de traballo que teñen. Polo tanto, non se aproba ningún tipo que vostedes dicen de que é falso e que se fai pola porta de atrás, esa é totalmente mentira. Aquí se trouxo a mesa de negociación sindical. En pouquinho tempo. Sí, de pouco tempo. Paco, ten a palabra. Sí. Mire, a min que a xente esta que lle van beneficiar me cruzo non a cara desde que denunciamos isto, impórtame exactamente cero. Exactamente cero. Xa di o que responden, vale? Xa din o que responden. Mire, fíxenlle unha pregunta para o secretario. Si están incorrendo nun conflito de intereses, e quero que me responda. Quero que me responda. Si dúas destas persoas xa incorreron nun conflito de intereses, porque vostede minte. Vostede minte na súa exposición. En que mesa de negociación trataron esa? Na última informativa, onde nin se votou, nin se negociou, onde o que sube 10.800 euros o seu salario ano é o que defende a proposta. Nesa me está falando, porque noutra non se falou, Noutra non se falou. Entón, que quere usted engañar aquí a xente? Que quere vostede engañar a xente? Fala vostede de demagoxia, que os soldos se prestan a demagoxia. Non. Aquí si algo non hai demagoxia. Aquí hai unhos números que vostedes van subir a 3 directamente e un cuarto que nin tan siquera. A plaza está cuberta
Entón vanlle subir esos 10.000 euros e depois sacar a plaza. Hombre, como se aquí todos fóramos parvos. Mire, din vostedes sobresoldos que se daban no anterior mandato. Dígano aquí con nomes e apelidos. Dígano aquí con nomes e apelidos se nos dimos algún sobresoldo. Aquí o que se deu, digan con nomes e apelidos. E eu reto a vostedes a iso. E que se houbo algo que non estivera justificado, en todo caso non houbo ningún sobresoldo. A que habería, en todo caso, son gratificacións ou por, desde logo, facer moito máis do traballo que lle correspondía. Pero estamos falando non verdade aún. E se non, dígano aquí. Eu retos a que o digan aquí. E nós, desde logo, di vostede, non é certo que cobren máis. Como que non é certo que os uns son os que máis cobran? Como que non é certo? Claro que é así, desmíntao se non é así. Pero claro, di, é de xustiza laboral. Non, será de xustiza popular do seu partido, porque de xustiza laboral, desde logo, isto non ten nada, porque supoño que isto será vía un RPT, vía unha negociación cos sindicatos e, obviamente, pensando se hai que ter estas retribucións no conxunto dos traballadores e traballadoras desta casa. Home, pero, insisto, cando depois sabemos como quen forma parte da executiva e quen ten silencios cómplices nesa mesa de negociación, home, que todo cadra. É que nos a estas alturas xa, de verdade, xa hasta aquí chegamos. E mire, que vostedes deneguen a comparecencia do alcalde por un tema tan grave, desde logo a poboación digna ainda máis. Moitas grazas. A verdade é que o BNG en materia de persoal, como decimos na miña terra, que é a súa, vostedes tollen as ervas. Sabe por que é tollar as ervas? Cando é unha xeada moi grande, e ponse a xeada xa non é blanca, xa se pon negra, e tollen as ervas. Eu creo que esta persecución que se fai contra algúns non me parece razonable, ni moito menos. Iso é unha persecución que non sei por que o Bloque quere facer, pero é que o Bloque ten un estigma tremendo, señor Vilariño, e é que cando algo non lle vai auga polo seu rego, disparan a matar, se fai falta. É unha injusticia tremenda todo o que dixo aquí. É unha injusticia. Estas 4 plazas, as que se lle poñen os emolumentos para equiparar cos outros de igual categoría que hai no Concello de Vello, deso permítame dicirlle que sei máis que a vostede. Antes de irme no ano 15, había unhas desigualdades salariales nos que eran as jefaturas de servicio. E non se deron arreglado porque non había con que. Se non houber arreglado. O soldo que se lle puxo a Jorge houbera se lle posto a todos os jefes de servicio, a todos, sin excepción. E non se pudo porque naquele momento non había para repartir para todos. Entón, quedou con máis soldo que os outros. Pero eu entendo que todos teñen o mesmo dereito. En contratación, vostede sabe como se traballa en contratación? Sábeo, pero non quer recoñecer. Pois eu asegurolle que non o debe saber moi ben, porque senón non cuestionaba eso. Vostede sabe o que se traballa en intervención no Departamento de Nóminas. Se o soupera, asegurolle que non iba a reclamar nada. Vostede sabe o que se traballa no Departamento de Persoal. Vostede sabe o que se traballa no tema de persoal. Non está escrito. E logo dicen que hai unha plaza. Non sei, vostedes fagan o que estiman oportuno. Nós imos dar conta do recado. Eu que digo é que este tipo de actuacións son malas para a democracia. Mire, independentemente de cada un, obviamente, arrímalle a ascua a súa sardiña, sí, porque sabe unha cousa, o que fan é facer bandos, fan bandos. Eso é malo. Eso é malo porque despois quen funciona peor é esta casa. Ese é un problema. Eu entendo que o que cobran uns teñen o mesmo dereito a cobrar outros. Eu xa sei que a xente quere cobrar todo o máis posible, é normal. Pero o que facemos aquí é de xustiza, porque eso que eu quedei de arreglar no ano 2012 ou 2013 é que non o puden arreglar no 15 me fun, se non o houbera arreglado. Pois arreglase agora, pero é de xustiza, porque o que se traballa está aí para ver. E a xente que coñece como esta casa, por dentro, asegurolle que ninguén lle pon pegas a eso. Eu lamento que se traiga nada máis e nada menos que unha moción dun grupo da oposición a debate a un pleno por estas cousas. Eu podo entender que suscitara unha pregunta máis ou menos, pero un debate en pleno parece unha exageración totalmente desmedida. Nós aquí tratamos a todo o mundo o mellor que sabemos e o mellor que podemos é por igual. E non fomos sectarios con ninguén.
Simplemente tratamos de equiparar o que nos parece de xustiza. Claro, a política de persoal xa se verá cando acaben en maio. Vamos ver se temos convenio colectivo ou non, vamos ver se temos RPT ou non, e vamos ver se temos o proceso que agora se está tramitando de consolidación. E se temos esas tres cousas feitas, poucos gobernos de Galicia farían iso en 4 anos, creo, pero ao mellor non as temos feitas, xa veremos, quedan uns 5 meses. Moitas gracias, vamos a votalo, nos votamos en contra. Votos emitidos 21, si 10, non 11, queda rexeitada. Rogos e preguntas, quen pida a palabra? A ver, empezamos, Paco. Non, rogos e preguntas, empezamos polo partido, a ver, si, de menor a maior, pero como sempre. Paco, ten a palabra. Paco, ten a palabra. É revés. Son igual. É dicir, primeiro sempre empeza falando o grupo que menos concejales ten. Pregunta a Teresa. Sí, primeiro é o grupo que menos concejales ten, despois eu... A ver, a min dame igual, se queredes cambiamos, a min que mal me dá. A min que mal me dá. Que empece el, de verdad. A ver, pero vamos a ver. No, que empeza aquí. A ver. A ver, normalmente dáselle palabra ao grupo menos numeroso. Veña, vamos por orden como que empeza. Rafa, ten a palabra. Espera, déxame cambiar aquí. Déxame cambiar aquí e ver como dou agora. Pero sempre se puxo de menor a maior. Espera, que vou cambiar aquí, ó. Estamos? Venga, sí. Perfecto. Primeiro, a concelleira de Comercio, en Botón. Considera vostede que se debe seguir financiando con cartos públicos a páxina de Mercalalín, que evidentemente un fracaso para todos os lalinenses? Na última ata da Xunta de Goberno van 17.000 euros máis en mantemento. Eso son tirar os cartos ou non é tirar os cartos? Despois, quería trasladarlle, despois do que lle pasou no pleno a Carmen Canda, a nosa solidaridade polo que lle dixo o alcalde, en nome de Compromiso. O local social de Filgueira, vostedes que nin entran nin contestan. Hai aquí, Compromiso fixo antes do pleno 35 preguntas para ser contestadas antes do pleno. Das 35 preguntas, 30 fan vostedes referencias ao goberno anterior sin ter absolutamente nada que ver co tema. Isto é absolutamente democráticamente lamentable, cansino e dá mostra do nivel que ten o goberno neste momento. 35, de 35, 30. E como escoito algún compañero do PSDG, parecenlle poucas. Pois a verdade, suban vostedes o nivel. É que preguntei non sei por que foi, pola hora do Centro Social de Filgueira, e contéstame con unha ponte de Bustelos. É que de verdade que é absolutamente alucinante o que están facendo vostedes. Faga preguntas que queira e non me faga relatorios, por favor. Iba a contestar a eso, pero bueno. Que faga Centro Social de Filgueira. Estamos no apartado. A que se debe eu creo que debemos respetarnos todos. Vostedes, e máis o goberno, debemos respetarnos todos e non facer que os outros son máis parvos. Se estamos no apartado de preguntas, faga as preguntas que queira, pero non me faga unha moción. Vostede sempre presente unha moción. Vostede, eu escoitei centos de veces como facía unha exposición de motivos antes das preguntas sendo eu alcalde. Pero bueno, ten vostede razón. Como queira. O Centro Social de Filgueira, a que se debe o silencio do goberno? Xa lle digo que no próximo pleno nos proporemos unha comisión de investigación a este respecto. Estou convencido que vostedes non a van a aceptar, pero quero lle decir que en esa comisión de investigación nos citaríamos primeiro ao actual alcalde, ao que non consideramos responsable desta circunstancia, pero sí
ao actual concelleiro de Urbanismo aquel momento, Román Rodríguez, que é quen firma isto, e o próximo... Pero faga, e o próximo... Pero faga a pregunta que queira. E ao propio secretario do Concello. Despois digo yo a prensa, agora faga a pregunta que queira. O CIS, sí, bueno, entendo que é un tema que non lle gusta moito. No, o que quera que faga a pregunta, é que eu nos lle preguntei por responderemos. este tema, en Rogos e preguntas, preguntei por este tema, e pregúntame por que nós non fixamos nada no pasado mandato, cando non tiñamos absolutamente nada que ver con esta absoluta desfeita. Por iso lle decía o das contestacións. O CIS tiña que estar inaugurado en decembro do 2019, según dixo o conselleiro Almuíña despois de firmar o convenio con quen lles fala en nome do goberno anterior. Estamos a finais do 2022 e o CIS evidentemente non ten pinta de que se vai inaugurar estes días. A que é debido isto? Estás incumprindo o convenio. Cando poderán entrar empresas na ampliación do polígono Lalín 2000? Antes do 2025, sí ou non? Ou a principios do 2026? E que lle parece as queixas ao respecto do presidente da patronal na pasada comida da EDE dicindo que non é normal que pasen 10 anos e que non haxa ampliación dos polígonos. Cantas empresas lle consta de fora de Lalín que se quixeron instalar tanto no mandato anterior como este que non puderon por falta de chan industrial? Considera a alcaldía que os informes do secretario cando se lle piden informes ao secretario teñen o mesmo criterio que no pasado mandato para acceder a facelos e non? Parecelle normal presumir de facer 4 orzamentos en 4 anos deixando os incumprimentos millonarios en forma de remanentes todos os anos, de moitos millóns. Señor Crespo, cantos abogados considera que houve vetados polo goberno anterior? Cantos? E por que agora algún que traballaba no mandato anterior deixouxelle de contratar? Dice, Rúa, digo, abogados de Lalín, refiro-me. Rúa Joaquín Loriga, o tempo deulle a razón ao proxecto do goberno anterior que vostedes rebaixaron en case 100.000 euros porque era un dispendio e agora non fan máis que poñer parches para a vergoña de todos os visitantes que veñen aquí a Lalín e ideas absolutamente de bombeiro. O tempo deulle razón ao proxecto do goberno anterior, sí ou non? Sorpréndelle que algúns comerciantes que de tanto protestaban pola rúa anteriormente agora teñan un silencio sepulcral a este respecto. A mellor me pode contestar algún concelleiro que temos aquí na sala, ao que aprecio, por certo. Señor Crespo, o que lle digo que o xefe de personal actual do Concello, se vostede oíxe algunhas cousas que comentou en algunha comisión de investigación no pasado mandato, o mellor, en vez de subirlle 10.000, subíalle 10.000 céntimos. Campo de Herba do Cortizo, que é unha obra que fixeron vostedes, eu sempre apostei pola herba natural, entendo que para que haxa máis movimento puxeron sintética, non esta protesta. Quero dicir, se lle consta que os xogadores do Lalín están contentos con esta instalación en este momento ou non. Parecelle normal ao señor alcalde que haxa determinados alcaldes de barrio que salen en determinadas fotos, en determinados actos de partidos políticos, chámense magostos, chocolatadas ou comités, nomeamentos de comités executivos que se dedican a criticar públicamente a oposición. Parece normal que con traballadores e traballadoras contratados recentemente de xeito sorprendente, dos que non dubido da súa legalidade, en horarios laborais se dediquen a criticar cuestións relacionadas coa oposición ou co goberno anterior. Parecelles normal esta circunstancia? Hai que pedir, como no pasado mandato, informes ao secretario, señor secretario, vostede xa diría que non, como fose, pero como houve que facer como algún técnico de igualdade no pasado mandato. A min faime pouca gracia, señor César. Despois, para rematar, aos concelleiros, dous concelleiros que quero decir que no persoal aprecio, teño que decirlo porque é certo que os aprecio como son Abelino e Pablo Areán. Miren, aos dous quero lles decir o seguinte: rógolles que sexan máis caritativos conmigo nos erros que poida ter. Rógolles que se vostedes e tamén o alcalde se teñen pensado abrir algún tipo de escola na que poda ser de formación para xente pouco dada ou pouco leída como é o meu caso. Estou pensando de montar unha. Sí, pero digo, eu agradezcolle, perdón, agradezco... Serio, Propuxeron o meu partido. Gustaríame rematar, por favor. Agradezcolle aos dous a ensinanzas que me podan facer a miña humilde persoa.
Señora Avelino, outro día había a súa compañeira, que tamén lle teño aprecio, a Begoña Blanco, presentar o Principiño coa banda de Vilatuxe, un acto que espero que vayan todos os lalinenses este domingo. Sabe, estou convencido, explico yo ao seu compañeiro de que iba o Principiño, precisamente pode haber xente que é moi brillante en algunhas cousas, en outras non, e pode pasar exactamente ao revés. O que non lle vexo eu a vostede saltando de planeta a planeta con unha flor na man. Ou sí tamén. Pero faga preguntas. E decirlle, e non, tamén... E decirlle tamén a... E rogarlle por último... Por remate, e rogarlle ao señor... Paco, se che fago eu isto a ti... Sí, podemos. Paco, se te fago isto a ti, enfadas. Conforme podemos facer certificados tamén, podemos preguntarvos a vos. Se podemos facer certificados, sí. Se podemos facer certificados, sí. Perdón. Por certificados son cousa del foi o que che respondeu. E digo eu que se eu interrumpise a algún membro da oposición por isto, a mellor me falaba en 15 días. Pero bueno, vou rematar a Pablo Areán rogándolle que un consello, pero tamén que lle rogo, a lectura dun libro de Sun Tzu, que é El arte de la guerra, que, bueno, pois entón sabe, entón, se leou o arte da guerra, saberá que o primeiro que hai que facer en unha batalla é ter claro a quen ten enfrente. Por iso digo, cando faga vostede algún tipo de críticas, primeiro teña claro quen ten enfrente, por si quere ter algunha posibilidade de gañar esa guerra. E nada máis, felicitarlle a todos o Nadal e a Noite Boa, e moitísimas gracias. Rafa, a mí gustaría meter o ego ao 50% do que tes ti. A ver, bueno, quen preguntado só? Ti. Quen lle dou primeiro? Alba, te a palabra. Nada, eu só, bueno, que vostede na oposición recorde que agora os plenos quedan gravados, eu fun a hemeroteca e tamén vin que vostede na oposición que utilizaba os turnos de rouse e preguntas para introducir temas e para facer introducións de, non como as miñas de 30 segundos, das longas, das de 20 minutos. Entón, só lle pido que non me corte cada 2 liñas. O primeiro que quero preguntar, e isto sí que me gustaría que me contestaran agora, é por que non veñen firmadas as preguntas unha vez máis, porque non é nin a primeira, nin a segunda, nin a terceira vez que preguntamos este tema, e o secretario pode confirmalo, porque o preguntamos en cada pleno, solicitamos que se nos entreguen firmadas, e a que se nos entregan son folios con respostas que non sabemos nin quen nos responde, nin nada. Xa non vou falar das respostas en sí, nin de que lle cambian os nomes e os apelidos aos nosos concelleiros, pero polo menos que non las firma alguén. Trae aquí. Que firme. Sigue facendo as preguntas, vou na revisar. Vale, dito isto... Dito isto, agora sí que me vou poñer seria, estou cansa, estamos cansos, hoxe cheguei ao límite, chegamos ao límite, non vou permitir este tipo de actuacións máis. Vemos hoxe como unha das respostas que nos dan nesas follas que veñen aí sin firma, unha das respostas que nos dan a unha pregunta plenaria, que novamente ninguén asina, botan balóns fora e responden unha vez máis facendo alusións e insinuacións ameazantes a un compañeiro que non é concelleiro. Nin é concelleiro nin forma parte da vida pública do noso concello. Saben que hai persoas relacionadas con concelleiros do Partido Socialista que xa foron agredidas non nunha, senón en varias ocasións, de maneira verbal e físicamente, ao berro dos socialistas, por un motivo únicamente político e ideolóxico. Hai denuncia posta na Garda Civil e estáse investigando. Eu creo que o fixemos e o falamos de outro xeito, pero cando vexo ese tipo de contestacións non podo quedar calada. Unha vez máis, vemos como nas contestacións se fai alusión a esta persoa. Consideran que estas agresións poden ter algo que ver co sinalamento público que en varias ocasións na prensa se fixo dende o Partido Popular cara a esta persoa, ademais das calumnias e insinuacións totalmente falsas que se seguen a facer, incluso nas respostas que acabamos de recibir ás preguntas que fixamos no pleno anterior? Condenan vostedes estes feitos? Está o Partido Popular fomentando a ameaza e a coacción con estas respostas plenarias?
Rogámoslle que deixen de presionar e calumniar a persoas relacionadas co Partido Socialista e que axuden deste xeito a que deixen de recibir o acoso ao que están sometidos por cuestións puramente ideolóxicas. Rogámoslle tamén e aconsellámoslle, se non queren incorrer na inxuria, que sexan prudentes e que teñan coidado ao atribuirlle a este compañeiro actividades que, segundo vostedes realizan e das que quizáis están totalmente equivocados. E sigo, agora, a cambio de tercio, é a Concelleira de Comercio. Estamos vendo como o Concello de Lalín dilapida miles de euros nunha plataforma que á vista está que non funcionou, que non funciona, e creemos que non vai a funcionar, e que isto é froito da falta de ideas e falta de iniciativa dunha concellería da que só sabe algo cando se colocan as aldeas de Nadal. Que pensa que prefiren os comercios locais, o Mercalalín ou os bonos ao comercio dos que falamos fai uns días? Cantas vendas se realizaron a través da plataforma Mercalalín? Cree vostede que a plataforma Mercalalín vai funcionar? Cree vostede que a plataforma Mercalalín foi un fracaso? A que se debe que a plataforma leve paralizada sen ningún tipo de actividade, tampouco nas redes sociais, dende fai máis dun ano? Cree vostede que é positivo impulsar iniciativas que, tras a volta á normalidade pós-Covid dos comercios, fomenten a compra online no lugar de traballar en iniciativas para sensibilizar que a poboación compre e consuma no comercio de proximidade? Teñen pensado facer algún informe detallado sobre o funcionamento e a utilidade desta plataforma? Ao Concelleiro de Deportes, canto tempo máis van seguir os larinenses sen monitor no ximnasio do Lalín Arena? Ao Concelleiro de Seguridade Cidadá, e isto pregunto ante as dúbidas que nos trasladan os veciños e veciñas de Lalín. Fai referencia á rúa principal e Loriga. Non saben quen ten prioridade, se ten prioridade o peatón ou se ten prioridade o vehículo. Entón, quen tería prioridade para cruzar a rúa, se un peatón ou se o vehículo? Quen decidiu poñer os volardos ou os cantazos de pedra ao carón das xardiñeiras da rúa antes mencionada? E rogamos tamén que sinalicen de xeito claro que se trata dunha plataforma única con prioridade peronil, que é o que nós entendemos que ten. E rogámoslle tamén que inicien o proceso de penalización, que é para o que está deseñada a rúa, e que non sigamos involucionando neste eido. E a Concelleira de Cultura, vostede non quería ir a Santiago nin a Ourense ao cine porque quería o mellor para Lalín. A onde está indo ao cine e onde foi ao cine os últimos 3 anos e medio? E ti tiñas algunha tamén, creo. Eu teño dúas preguntas. Dixo durante o pleno alcalde que o Concello foi o que montou a ximnasia no rural. A miña dúbida é isto certo ou foi un plan montado pola Cruz Vermella e que o Concello continuou o ano seguinte despois de ver a boa acollida que tivo? É igual, xa lle contestaremos. E tense pensado facer algo cos... É que eu creo que non... A ver, o problema... A ver... Tense pensado facer algo cos desniveis ao lado das beirarrúas que poden ser perigosas para unha caída como a da Rúa Molinera ou a da zoa da Rúa Cacharela? Esas as preguntas. Na máis. Mari, ti? Alba. É a miña firma, ainda que non me parece a mí. Se vale, claro. É dicir, normalmente o que facemos é, Alba, para que quede claro, as preguntas respóndenas os distintos concelleiros, coordínanse ali no gabinete e botaselle un garabato o último concelleiro que ve. Pero, perdóname, pero é como facíades vos, porque acordoche que nós protestábamos porque viñan sen firmar. É o que facíades é botarlle un garabello igual que a nós. Pois eu non vi ningún sitio que protestaran se viñan sen firmar, además, eu creo que me repeta bastante. Home, pregunto yo o que ten detrás. Nós non protestábamos porque nos contestabades as preguntas e viñan sen firmar. Cantas veces? Cando éramos oposición, home, é moito tempo xa deso. Pero non te acordas con Nico? A ver. No, digo yo a Paco. Bueno, venga, Paco, ten a palabra. Paco. Está Paco no uso da palabra. A ver, fala ti, di que queres. Esa arriba e abaixo. Pero a ver, Román, seamos serios, vamos. Pero seamos serios. Paco, tes a palabra. Paco, tes a palabra. Deixe a palabra. Sí. Vamos a ver. Eu quería varias preguntas. A primeira... Román, levas 4 anos aquí,
Levas 4 anos aquí. Home. No, é que... Pero non é curta sempre a palabra, é que non tiña que xa verdade, que non ter direito a ela. Como che corto algo que non ter direito a él? É como se eu digo, cortarme a lotería de Navidad, que non me toca. Pois non me tocou, que lle vou facer? A ver, se lle dei a palabra a Paco Vilariño, que tes que intervir ti. Que non é así, Román. Ai, Dios mío. Bueno, Paco, tes a palabra. Moito obrigado. Quería preguntar como está a modificación do plan xeral que tanto anunciaron que iban facer neste mandato. Insistir tamén na pregunta, que agardo que me conteste o secretario que fixe na moción anterior, se existe conflito de intereses ou non. Eu non sei por que non se lle deixa contestar ao secretario. Sí, se queres que responda, Sí, que quero. Existe o conflito de intereses, sí ou non, César? Espera un momento. Eu respondo o que eu considero, non o que... Vamos a ver, en ese tema, que foi a cuestión da moción anterior, o feito de que haxa ou non haxa conflito de interese non cambia nada. Hai unha proposta do órgano político, hai un informe de secretaría, e o acordo non se vai a cambiar porque non altera a votación e non habería ningún resultado distinto si participara ou non participara. Eu non habería participado no caso do xefe de servicio persoal e da técnica, porque obviamente son casos persoais. Pero eu entendo que xurídicamente non va a alterar o acordo. E se hai o conflicto de interese, eu repito que obviamente lles afecta, pero eu non hubiera intervido en ese expediente. Está claro. Quedouche claro. Continúa. Espera. Moitas gracias. Nos anunciamos que hoxe, non sei, o tema do Golmar é alucinante que este goberno nin o cite. A non nos parece dunha extraordinaria gravidade que despois de 4 anos se inicien as obras unha vez máis, co que vostedes no 2000, a finais do noso mandato, coa participación activa da AMPA e ora co silencio cómplice da mesma convertiran aquelo nunha bandeira contra o anterior goberno e que pasados 4 anos sexan tan sumamente incapaces de non ter cubertos 2 patios e que políticamente ainda lle boten a culpa a COVID, que lle boten a culpa a suba de precios, só lle faltou botarlle a culpa ao cha-cha-cha, non? Entón, nós entendemos que as cuestións hai que asumir responsabilidades, non son unha vez máis, pero esta non vai ser a última e xa digo que a seguinte non vai ser neste punto. Nos pedimoslle a dimisión pola extraordinaria gravidade e incapacidade da concelleira de Educación de ser incapaz Estamos no turno de rogos e preguntas, é unha moción. Non, hostia, isto é un rogo. Por moción xa virá no seguinte. Por outros temas, porque hasta aquí, de que asumir responsabilidades respecto á gravidade desta actuación. Depois pedirlle ao señor Pepe, non é peyorativo, que non volva a entrar na rúa Joaquín Loriga, de verdad, que non destroceder máis o centro da vila, que podedes ter o visto bo de algún comerciante que antes estaría dilapidándonos, pero non destrocedes máis o centro da nosa vila. Por favor, non o destrocedes máis. Pídocho encarecidamente. E despois tamén preguntar, xa por último, se ides seguir co tema da Rúa Pintor Laxeiro, vendo como mes tras mes se desangra a mesma rúa. Pois moi ben, pois antes de levantar o pleno, felicitarvos a todos a Navidade e a desexar que o ano que ven, que sexa un ano de para o que ven, ainda hai o pleno que ven. Prosperidade e tranquilidade. Ainda hai o pleno que ven para o ano que ven. Home, sí, xo sei, pero non é un pleno ordinario. O pleno ordinario este último do ano. Desexarvos que teñades paz e tranquilidade na compañía dos vosos familiares e amigos e que disfrutedes da Navidad que boa falta nos fai a todos, porque creo que despois da Navidad ven un período intenso desde o punto de vista municipal, para uns máis que para outros. Eu podo lle asegurar que para min menos intenso que hai 4 anos e máis intenso que hai 8.
Sí, é que, porque, Román, porque eu tomo as cousas con cariño. Bueno, acaba o pleno, non? Se me conoceras... Acaba o pleno. Feliz Navidad. Igualmente. Levantamos a sesión.